Vale, polo puto despropósito este, pero descentroume aquí o pájaro este. Que? Nada. Como estades? Antes de nada, contádeme para situarnos. Onde estades aí cada un? Vale, empezo eu. Eu estou en Muros. Estou en Muros, bueno, xa sabedes que o que ven sendo de Leiva somos todos de Muros, pero andamos por aí dispersos. Algúns están en Santiago, outros estamos en Coruña, pero eu ahora mismo estou en Muros. Vin de fin de semana e estou aquí na casa dos sogros. Caramba. E ti, Mauro? Eu en Compos, pasei a fin de ali en Muros, pero xa me tocou subir que mañán toca madrugón. Que estabas ti, me dixeches que andabas opositando, non? Sí, estou nesas, xa desde aquí atrás estamos apuntes todos. Hostia, tío. Eso é un traballo moi duro, de Dios. Eso é peor que Sí, traballar. é sin cobrar, ese é o problema, tío. Un puto parásito. Bueno, pero de algo hai que vivir, amigo. Eu Sí, sempre lle digo á peña, eu tampouco estou moi orgulloso do pouco traballo, pero teño que comer, é o que hai. Non nos quedan máis alternativas. Así que Pero ti andas na informática, non, Alberto? sí, pego a informática, pero unhas veces traballas para empresas que che caen ben e outras veces traballas para empresas que che caen menos ben, pero non podemos dicir Tío, nada. pois compartimos profesión, tío. Sí, o que? Eu tamén ando no mundo da informática. Sí, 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 sí. a que te dedicas? Programas ou que vas? Bueno, ahora estou máis orientado a produto, pero sí que estuve desarrollando moitos anos. Agora, Hostia. bueno. Pois moi Sí, sí, guai. Pois, oye, cando necesita aquí un friki para terme aquí ao tantos bots estos fachas, xa te vou chamar a ti. Pregunta aí Stock de Ferry se estás con Opos de Ensino, Mauro. No. Ojalá estivera Sí, para ¿no? poder entrar en lista, sino que sea facer unha sustitución de vez en cando. Non, a meu é ou entrar ou non entrar. Estou para inspección de traballo, para o Estado. Hostia. Joder, mirade, xa está o Trabajo chat. para el enemigo. Xa está o chat aquí reventándonos. Dádeme un segundo a ver se vou no volver vetar. Vale, debería desaparecer. O tío, o sea, o que está mandando o ataque, entre aspas, porque isto é unha puta mierda ao final, indo controla, porque antes vetei a ese usuario que retuitea as... Bueno, que meteu che outro, rollos, ¿no? e volveu a meter o cabrón. Debe estar aí pasando de puta madre. Hai alguén detrás lanzando os ataques. No, esto sí, a ver, isto é un tonto que ten 13 anos que está na súa casa desde Burgos e está en plan, vale, le voy a joder al tal cual. Nah, Mira, pues un saludo, porque el que nos pasámoslo de puta madre así igual, tamén, non pasa nada, tamén che digo. A mí Así, lindo aprende algo. sí, bueno, a ver. Desto ao final é o que falaba antes, tíos, que non sei que collón se está pasando últimamente con peña desta rollo box, historias así, ahora fora coñas, que últimamente nas redes están desbotadísimos, se usan un mogollón de bots. Outro día a Hugo de Son da Rúa meteu un tuit que foi ao rollo este cando foi o Rei a Sanxenxo, foron ali a facer unha contramanifestación, non sei que historia. E puxo un tuit dunha foto, tío. E tiña, cando eu lle mirei, 400 comentarios, todos de peña de Vox, ofrecéndolle a morte, poñendo a dirección da súa casa. O sea, fora coña, sabes? Ahora, vou facer o chiste fácil, Alberto, non, deixo acabar, No, di. Nah, digo que a nosos de Deleiva vanos a facer medio ataque, porque como temos cancións en castelán e en galego, vanos a lanzar medio bot. No, penso que non Linguismo armónico. penso que non é unha cuestión idiomática, é unha cuestión de que son subnormais. No, punto, sabes? No. vale, pois xa está, non pasa nada. Non creo que sexa Apertos solamente para ele. Sí, bueno, xa se aburrirá. Púxome aí o chat 12 mensajes eliminados por un moderador. Vale, eso fun eu. Ao final, outro día falábamos de coña. Vai ser realidade que necesito aquí un moderador ou moderadora, porque senón isto se me vai a botar de man. Bueno, que? Contádeme. Estiven vos escoitando mogollón estes días. Xa vos escoitei, porque eu, sabedes, bueno, Mauro sabe que vos vin na Filomatic, fai nada, con Batosai. E joder, sí, eu vinche tamén, vinche na salida, sí. reconocinche. Sí. Pois, joder, eu ese día eu sei que a Filomatic de primeiras ia xa con certa reticencia, porque os bolos que vin de caña ali normalmente, tío, a batería se come todo, é un puto cristo. E polo sonido, non? Pero salín moi contento. É certo que eu sempre uso tapóns destos que deixan, sabes, que baixan os decibelios un pouco, pero que escoitas todas as frecuencias. Pero salín contento do son, porque sonaste as dúas bandas sorprendentemente ben. Que tal ese día vos arriba? A ver, eu contoche no meu caso, vale? Eu salí super contento dese bolo por conocer os Batosai, tío. Porque, joder, eu nunca tratara con eles, non... Ao final eu levo moito tempo na música, pero tampouco coñezo... Claro, pola vida que levo ahora, sendo un pouco máis maior, pois tampouco va a tantos concertos como antes e tal, sabes? Escoitaros o típico, pois nas plataformas e tal, pero nunca os vir en directo.
leveime unha gran sorpresa co boa xente que son todos, tío. Aparte de que me mola o que fan, porque me mola, a verdad que me gusta o seu estilo, joder, son uns chavales cojonudos, tío. Eso foi para min o titular da Filomatic, Despois, referente ao que dicías ti, eu a última vez que estuve na Filomatic fora creo que un día unha cena de empresa que ahora mos ali, pois non sei, ás 6 da mañá ou tal. Mítico. Eso pasoume a mí Claro, moitas veces. Na Filomatic non había conciertos, sabes? Na Filomatic era, xa. pois eso, era un pub Sí, e tal. sí. Bueno, joder, despois de haber tocado ali en Coruña e en outros lados, realmente o son, pois, o que diste, non é fácil, Sí. pero como escenario, como Sí. sala, pois, joder, poden programar, tío, porque o sitio non está mal para Sí. nada, E aparte, últimamente van coñendo público. Eu fun outro día a ver a Phonic e había peña, Había peña. Que tal sonaron? Porque este sí que sonan ben, cara. Sonaron ben, Sonaron ben. O que pasa que, a ver, sonaron ben, tío, pero non daste conta que non é un son top, sabes? É un son que sonan ben, que se entendía e tal. O que pasa que, claro, ali os platos e eso, é unha liada. Claro. Pero sonaron guai, Sonaron guai. Quero dicir, non é a mítico concerto que pagas 10 pavos e dis, hostia, vaya desastre. Non, sonaron ben. Non sei se... guai. É que eu teño a lembranza da filo de ver algún bolo antes da pandemia e de salir dali espantado, tío. Inescoitable, sabes? No, sitio complicado para o sonido, Aí totalmente de acordo. Supoño que se siguen programando que intentarán Sí, adaptalo un pouquiño, mellorar. sonorizalo un pouco mellor ou, non sei, algo seguro que poden facer, Mellorar, sí. Porque ti, Mauro, aí dentro da batería, ti a zurrar hostias e pa'lante, non? Aí Sí, importa unha pero... merda que soe ben que mal. Aí non hai término medio. Sí, pero no, teñome que controlar un pouco en Sí. sitios así, sempre xa me dan o toque, xa me dan o mellor, xa non só os grupos, os propios técnicos, non lle des así fuerte aos platos, dicíamos o técnico da sala son, non, sí que me deu o toque, porque claro, a ver, estás acostumbrado a darlle a maior caña posible, xa un pouco polo estilo, pola forma de tocar de sempre, en sitios así sí que hai que ter un pouco de mesura, porque senón reventas todo. Hostia, pero non debe ser sinxelo, non? Porque a min é me sinxelo baixar a guitarra, que ao final baixo un botón, Claro. pero ti dando hostias, cando te emocionas, como controlas aí darlle... Claro, Complicado. hai momentos que se che olvida, pero sí que, polo menos nos platos, intentar darlle menos caña, porque despois é caixa, bombo e demais, joder, fan barullo, pero tamén xa normalmente, pois, telos máis agradecido cos platos. cafoneados, incluso en todas as salas, bueno, Ah. pois, non pasa nada, pero sí que os platos sí que tapan moitísimo. E na Filomática outro día, que debe controlar moito debe ser o técnico, debe ter moi pipeada, porque a verdade é que non sonou tan mal, xa cando estaba tocando Batosai non estivo mal. No. E sí que nos íbamos, eu era a primeira vez que fui a Filomatic, pero joder, sí que xa nos dixera Alberto que xa fora varios concertos ali e tal, que que complicado. Pero a verdade é que guai, máis se trataron nos guai, Fren, o que leva a sala un tío super guai, tío. A verdade é que quedei contento, sobre todo como se portou o público. O que pasa é que sí que tiven nese concerto cando acabei, tive a sensación de que non tocara moi ben. Sabes, esta sensación de que non me escoitaba moi ben. Despois ves os vídeos e non pasa nada, pero ese día non sei por que acabei contento. Sí que tocaches guai, porque non sei se está por aí o Carlos ou marchou xa, porque igual era o que está mandando o ataque de bots e ahora se marchou, cabrón. Ese día estaba con el vendo o bolo, joder, sí que nos fixamos na batería, joder, tal, sobre todo é que, a ver, vos sodes moi bons músicos, porque se ve. Xa temas de estilos e eso xa falamos despois, cada un tira por un lado e toda a hostia, pero joder, os dous guitarras, o baixista, a batería e a voz individualmente como músicos sodes a hostia. Notase de la Virgen. E aparte o que noto eu, sobre todo, xa non so un directo ao final é un directo, non? Pero escoitando os matices do disco e demais, o que noto é que creo que partides, sobre todo polas liñas melódicas da voz, porque teñen un rollo moi definido, partidos un rollo de rock estatal e tal, pero despois hai moitísimas máis cousas que dan pinceladas de, por exemplo, Tica Batera mete rollos moito máis metaleiros, as guitarras sí son guitarras de rock estatal, pero son guitarras duras tamén, e guitarras, joder, moi armonizadas, moi guai. Penso que é un pouco evolución do rollo do rock estatal que se facía aí a principio de 2000 ou así, non? Sí, a ver, eu aí creo que... Bueno, iba a falar, mira, estaba pensando antes, bueno, vou falar todo, vale? Se imos ben de tempo, conto todo, ahora respondo un pouco o que diste, Alberto. Vale, eu creo que si Germán, que ven sendo cantante, ven un pouco da miña línea, non? De grupos tipo eso, rock radical vasco, rock estatal, pois os míticos, pois mola Foo Fighters, ACDC, Maiden, clasicazos, vale. Pero sí que Mauro, que ven do mundo do heavy, sí que nos está aportando na base rítmica pois elementos diferentes. E Alberto, que non é heavy, e tampouco digamos que é dos rockeros
deste estilo máis simplón, como somos Germán, Jesús ou eu. Bueno, simplón Sí non, que está axudando tamén a... clásico. Simplón, de Xa o simplón non, foi, de simplón non ten Clásico, nada. sí, clásico, sí, vale. Pero bueno, entendedesme, non? Sí, sí. Eu non sinto nada negativo sobre eso, en plan, No, eu fui o que bebín, pois Alberto, joder, que non está tanto nese estilo, está portando como Mauro, fan aí moita piña e meten nos elementos máis progres, sabes? Máis progresivos, de facer compases rotos, de outro rollo. E a min personalmente mólame como reto, non? Porque tamén me saca un poquiño de todo o que viña facendo todos estes anos e te obliga a aprender outras historias. Perdonade, un minuto xa vos cedo o turno. Antes, cando estades falando do sonido da Filomatic, estaba acordado dun tema. É que a día de hoxe, joder, eu son moi fan dos amplis a válvula, vale? Son super fan joder, pero hoxe en día a tecnología permite ir sin amplis Sí, a un sitio, non? E saen uns bons baffles nunha sala, pois sí. pode sonar ben sin ter ese volumen, tes moitísimo máis control sobre os tonos das guitarras que antes. E na batería non ocorre así. Unha batería electrónica, joder, está guai para ensaiar na casa, está guai o mellor para se tocas nun crucero, sabes? Se fas as jam sessions nun crucero, pode ser que batería electrónica, pero se faz rock, tío, non, as baterías No. electrónicas ainda non están en ese punto, tío. No, nos Era o que estaba facemos pensando antes. o que facemos no grupo coas bateras é meter triggers en directo. Entón, a parte do son da batera, Claro, si temos un son media maiores podes para reforzar. definir os bombos así un pouco máis como que iramos e movidas así. Porque ao final todo o que usamos é digital. Eu tamén tireime a hostia de anos con amplia válvulas, teño un Sigmark 290 que sona de puta madre e tal. Pero, ao final simplifícame moito a vida chegar a pedaleira cos meus presets aí mallaos e tal, pero claro, todo depende do estilo. Nos facemos un rollo máis cercano aí a metal, ás veces metalcore, ás veces máis suave, e vos faces un rollo máis rock. E o rock, tío, JCM 800 e palante, sabes? Un Marshall aí a reventar e que cruxan as válvulas. Eso vai no estilo, é normal. É normal. Sí, pero bueno, a verdade é que todo iso está axudando a tamén che dá, Alberto, moitísima mobilidade, sabes? Que che chaman dun festival a 300 kilómetros, sempre vas ca pasta moi xusta para todo, Sí. permíteche, pois eso, non ter que alquilar unha furgoneta, meterte o mellor nun coche grande, tirar para adiante, sacar o concerto adiante. E para a parte técnica eu creo que é super cómodo, tío, que está facilitando as cousas e conseguindo que ao final os grupos sonen mellor, Hostia, A verdade é que está claro. aportando toda esa parte. O noso técnico de son, por exemplo, está encantado con esa movida, porque o antes que soía eu coa guitarra, o que facía era metía as guitarras en estéreo e metíalle un poquinho de delay entre unha e outra para que fixera un pouco de efecto de dúas guitarras. Para fixar o efecto de estéreo, non? E unha metía digital e a outra era do ampli microfonada. E claro, tío sempre me dicía, tío, o día que poidas quitarte do puto micro me sacas dunha de ruidos de mierdas de tal, porque claro, toco con moita distor e tal. Entón, claro, son mundos distintos, pero eu entendo que dis ti. E ti, Mauro, que bater a pelo e a darlle hostias e palante, ni triggers ni gaitas, non? Sí, por ahora non, máis adiante sí que hai que ir pensando, e máis xa levamos tempo pensando tamén en facer algo que vos destes o paso e destes, bueno, unha forma espectacular, porque non me la testa flipei, co tema dos pregravados, de soltar pistas, tío. Sí que hoxe en día xa en calquera estilo eu creo que aporta. Eu antes era moi purista, sabes? Moi, como que é eso de meter coros e ou guitarras enlatadas? Que va, tío. Nos guitarras non metemos, pero é un paso adiante, tío. Guitarras non metemos, pero que hai instrumentos que non temos no directo. Claro. Entón, claro, se nos nunha canción metemos un chelo ou metemos un sintetizador de electrónica ou tal, eso sí que o metemos. As guitarras, home, sería un pouco tontería meter guitarras cando hai dos guitarras no escenario, non? Pero, tío, todo suma, E de feito, joder, se ves a xente nova hoxe en día, salen con cero vergonza con ese tema. O sea, sale un rapeiro, pon calquera cousa, sona todo e el colle un micro por riba. Inda onte vin un directo por aquí preto de playback directamente, que dixen, hostia, a ver, onde vais? Eso tampouco. Tamén che digo unha cousa, o tema das secuencias en vivo, fano bandas como a Phonic tamén ou tal, é complicado, porque ti pensa que como te pases un puto beat, vas cruzado. E desde inicio a fin co tema. Claro, se non necesitas un DJ. Claro, se non necesitas un DJ que vaya lanzando en vivo as secuencias. Pero con Reaper ou Ableton ou algo desto, Alberto? Con Logic. Con Logic en Mac. Logic. Sí, nos que temos
temos un rack que montamos para este disco. Antes íbamos con algo moito máis simple, unha tarxeta de 16 canles, entón salen separados sintetizadores dun estilo, igual violíns, igual chelos, tal, e ao técnico de son entranlle por pistas separadas. Entón o tío pode dicir en este momento, ten control total claro, sobre... estos coros podo subir aquí, isto podo baixar alá, e hostia, iso sona que flipas. Nos antes facíamoslo moito máis sinxelo, eso é bastante peor. Hoxe en día está guai, pero a xente pensa que é máis sinxelo eso que tocar a pelo, e eu que toquei a pelo toda a miña vida xa che digo que non, porque como te pases un solo beat que te esquil mallado, tío. la liaste, liáchela para toda a canción. Claro, aí tens que estar rápido batería, pum, parar os sintetizadores e acabar a canción a pelo. As cancións teñen que sonar solas, o outro ten que ser un detalliño, non podes depender da base, porque senón... Para min, eu creo que había que por un lado que decías que non é que sea máis fácil, isto non é playback da orquestra, non é orquestra en playback, sabes? Sino que é dicir, oye, vamos a intentar trasladar algúns elementos que temos no disco, que non hai músicos en directo, pois o que decías, un sintetizador, entre canción e canción ou algunha historia, bueno, cada grupo pode enfocalo da súa forma. Entonces eu creo que que a xente irá entendendo que eso é máis complexo, ten máis risco, porque decías de ir de inicio a fin. Pero bueno, creo que é super interesante. Parece tan interesante eso como de ter un técnico de luces que traballa secuencias tamén en cada, sabes? De cada canción. Para min, ao final son elementos que fan que o grupo poda avanzar e que tamén teña, digamos que, líneas de mellora, tío, sabes? Que non só aí tocar en directo 1, 2, 3 e pa'lante, tío. Claro. Dinos aí... Son pasos que vas dando. Dinos aí no chat, tío. Trastornado, que guitarrista de meu, que di... Meu é un grupo, non é que seña guitarrista meu, non é un tipo que teño que... vale, de meu. Sí. Tocaron onte ali en Mérida, non? No Gatos. Pois non sei, tío. Tocastes no Gatos? Sí, creo que sí. Puta madre, xa nos contarás que tal. Di, se tes un técnico que mesture ben, chachi, senón tamén é un risco. Claro, tes que ir co teu técnico. Esos son pasos que non che queda alternativa. Para nós o técnico de son hoxe en día é un músico. É como se fora un músico, porque ao final... Sí, é que ao final... Exacto, ten que vir ao ensayo, equipo, claro. Tío. Ten que vir ao ensayo, e de feito e o técnico de luces tamén. Entón, teñen que vir ao ensayo e saber en que partes ten que subir isto de aquí, en que partes ten que baixar isto de ali, e claro... É todo moito máis complicado, moito máis... Hai moitas máis cousas que poden fallar, hai moito máis estrés. O sinxero para min é chegar, enchufar a guitarra e tocar. Despois... Pero, tíos, eu se podedes dar o paso... Joder, e ao final é que... O da xente, a xente nova non ten ningún problema por eso. Nao acabaron facendo eso na última xira. Alguén dixo, sabes? O sea, non é... Coño, o que tens que ter é mesura, sabes? Que é o que vos digo. Se ti paras de tocar... a canción morre. O sea, quero decir, a base da canción ten que ser a banda tocando en directo, outros ten que ser a trezo. Pero creo que... Exacto, no. Creo que é importante. Eu creo que é super interesante. É que falalo abertamente, tío. Isto... Claro. Hai moitos grupos que están indo hacia esa dirección, tío, é totalmente respetable. Para min é admirable, ademais. Para min é... Eu sei que iso ten unha dificultade, porque eu fíxeno no... É dicir, no anterior grupo non Antroposocios non, pero no... Primeiro que estuve en fíxeno... Debeu ser unha das primeiras bandas de Galicia que meteu pregravados. Estamos falando de 2006 ou cousas así, ou 2005, non? Antes, 2003, 2004, xa lanzábamos nos pregravados co Ableton e facíamoslo como decía Alberto, de principio a fin, claro. Tic, tac, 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 tic, tac, tac, empezaba a canción e hasta o final, tío. Sí, aí se confías a cegas no técnico de son e tal, non tes ningún fallo. A min unha vez pasoume, mira, a primeira vez que tocamos con historias así, era algo moito máis sinxelo que isto, non iba por tantas pistas e tal, era un estéreo e palante. Foi nun Ouren Rock, que precisamente foi onte. O Ouren Rock, pois xa coincide así. Nós non tiñamos técnico porque nos abríamos o festival, non nos coñecía nin un Cristo, o sea, coñecían nos 4 mataos, e cobrábamos moi pouco, e non tiñamos pasta para pagar un técnico nin nada. E fomos con nostros cojones ali, cun iPod destos de Apple. De Line 6. Hostia, un iPod de... Vale, un iPod de escutar música, tío. Lanzábamos a puta base e tal. Bueno, eso salía por 2 canles. Perdón, a xente igual está flipando aquí como vidas técnicas e non se entera de nada, pero esto es un canal de música, chavales. Entón, bueno, vou sacar outro tema, que todo o mundo vai entender que non é técnico. Vale, perfecto. Pero vamos a seguir con esto. Perfecto. Pois nada, o que nos ocorreu, para resumilo moi rápido, é que o técnico de son trabucouse e mandou para fora a claqueta e para dentro sen claqueta. Vale, na primeira canción inteira. Entón, hostia, empezo a tocar, tío, non teño claca. E como non teño claca, estamos muertos. Por que? Porque ti, por exemplo, se
se o batera dá a entrada e entra ben, pois máis ou menos tiras. Pero se eres ti en voz o que das a claca, sabes, ti imagínate que tes clato clacs e entras ti con voz nada máis. E eu de súpeto empecé a escoitar que para fora sonaba algo, sonaba algunha cousa, e digo, que cojones pasa se a mí non me entra a claca? Bueno, canción cruzada, por supuesto, a única vez que nos pasou na nosa vida, e foi polo técnico. Pásalo moi mal en ese día decidimos contratar un técnico de son. Canción cruzada, e eu dicindo aos tíos, me cago en Dios, que non teño claca, e o tío que sí, e eu que non, e tal. Bueno, casi acabamos a hostias aquel día ali. Entón, por eso vos digo que deporte de risco, e se o facedes, músicos que estedes na sala, o día que fagades eso, por Dios, con técnico propio, inda que seña un colega vos. Pero non se vos ocorra deixar eso nas mans de ninguén, porque é o voso concerto e la liades. No, necesitas alguén diante escoitándoche para ter eso controlado, tío. Si non, joder. Imagínate a nosa cara cando baixamos e nos dixeron aos nosos colegas abaixo a primeira canción, a claqueta sonaba para fora. Eu quixen matar a peña ali ese día. Sabes? Porque, joder, é moi heavy, tío. A claqueta sonando para fora, sabes? Bueno, historias de músicos. Saca ese tema que quería sacar, veña, canta claro aí. Vale, bueno, estamos ahora falando un pouco de temas técnicos, ¿no? De como es capaz ahora de ensayar, ese paquete que preparas no ensayo, pues sin amplis incluso tal, o levas para unha sala, o levas para un estadio, pero bueno, ao final requires, pues eso, dun colega que che botou unha man ao principio co sonido, despois xa formará parte do teu equipo, se podes terás tamén unha persona en luces. Entonces o tema é o seguinte, tío. Todo o mundo está ocupadísimo cas súas vidas. De feito, a nos ahora está nos pasando, non? Temos ahora un concerto a principios, bueno, a mediados de xuño e tal. O día 18, sí. Claro, é super complicado coordinarse, porque todo o mundo ten os seus traballos, non todos vivimos desto, non? Temos os nosos traballos aparte. É super complicado coordinarse, pois eso, fin de semana, que cando todo o mundo máis ou menos pode, pois poder ensayar, tío. E canto máis complique esa historia, sabes? Porque ao final metes dúas guitarras, un baixo, batería, un técnico de luces, un técnico de son. E ao final é un lote de personas, sabes, cada un ca súa vida, joder, que é totalmente respetable, pero é difícil sacar os proxectos adiante pola falta de tempo, tío. Que opinades do tema do tempo? Eso é o, bueno, que diga Mauro aí, pero eso é o gran cancro de ser músico. Nós agora xa levamos unhas semanas que costa, porque sempre hai algo, compromisos familiares, ou vas a un concerto non sei onde. E despois xa nos pasanos que tamén pois, por exemplo, Jesús traballa turnos, somos baixista, entón os fins de semana cambiar turnos é un puto coñazo, sempre lle teñen que andar facendo favor. Alberto anda tocando con outras bandas, non? E tamén ten compromisos quero dicir, un coñazo. Pero, bueno, é o que hai, máis hoxe en día, nós agora xa temos un pouco bastante rodado o noso directo, mas que nos costa meter cousas novas. Que ahora é como, estades en velocidade de cruceiro. Entón, par de aí que queríamos meter. Sí, eso sí, por agora creo que xa estamos bastante ben, non é como os primeiros dos concertos, cando que íbamos un pouco máis a ciegas, non? Pero eso está sendo bastante complicado. A verdade é que, joder, molaba, non sei. Molaba ter 17 anos outra vez, verdad? Sí, podes dedicar a isto, xa está, tío. Pero bótense de menos aquela época, aqueles anos que ensaiabas 2 veces ca banda na semana e así, que, claro, todo mundo vivindo en muros ou que fora. Xa. Voy a agradecer aí a Johnny Gas que se suscribiu con Prime. Grazas por suscribir. Non están saltando as alarmas, tío, porque tuven que quitar todo porque tuvimos un ataque de los troles aí. E os que queirades meter aí o Prime xa sabedes que despois facemos sorteos con eso. Do que falabades é un tema recurrente aquí ao final, sempre os músicos falamos desa historia. É tal cual dicides, se metes cuantas máis cosas metes, con máis xente te tedes que poñer de acordo, é máis fodido para todo, para ensayar, para tocar e para tal. Por eso, eu que sei, supoño que cando chegamos a un nivel de temos un poquinho de público, pero tamén temos un traballo que nos dá de comer, porque a música nos vamos a morir de hambre, tes que decidir un pouco a que nivel vas co grupo, non? Eu, por exemplo, no noso caso, o que dixemos foi imos facer concertos ben, nada máis. Cando falo de concertos ben, falo de concertos nos que podamos tocar con equipo de son que vaya con todo isto que queremos levar, que teña un escenario que tal, porque non nos dá a vida para máis. É que se temos que seleccionar, entón ao final preferimos facer 12 concertos ao ano, ben, todos, que 30... Sabes? Porque xa o fixemos. Nos chupamos moita carretera, chupamos moitos bares, chupamos moitos pubs. Entón agora xa chega un punto que é así, é o nivel que podes dar. É unha desgraza, porque aquí vivir da música... Claro que... Agora tocamos a nós, non? Os
de ir de jaliñeiros, digamos, tócanos a nós que nós Sí, é co que rollo da pandemia, que era un momento no que íbamos ir de salas e tal, xa non puidemos. Entón, agora tocounos, e non fixemos moitas, fixemos as que puidemos tamén, porque en datas, imposible conseguir datas, de Sí, feito, está jodidísimo. tocamos na Filomatic porque na Mardi Gras xa non había forma de contactar, e cosas polo estilo, non? Tamén che digo que, joder, que isto ao final é bastante pequeno, se queres sair de aquí de Galicia, pues bueno, pero aquí ao final eu vexo bandas, tío, que dan igual 2 bolos por fin de aquí, e eso ao final queimas a peña, que isto é moi pequeno. Ao final o que che ve en Santiago un Sí, día, pequeno. si te quere ver, vete o día seguinte tamén na Coruña, non sei que tal. Entón, joder, tamén dar eu non o vexo necesario dar tantos. Eu prefiro que a peña veña con ganas. Pero bueno, eso xa cada banda xestiona. Tamén hai moitas bandas, joder, que necesitan eso para rodarse, porque sí que é verdade que nós agora pasamos 2 anos e pico sen tocar, porque nós vivimos moi lonxe uns de outros. Na pandemia non demos un só ensayo, ningún, cero. E claro, notamos agora aí na mala testa que viñamos de 2 anos sen tocar, que cara fora ás veces non se ven algunhas cousas, pero cara dentro, sabes, quedamos moi contentos, pero joder, Sí, ao final... son 2 anos sen tocar, tío. Bueno, Joder, que fácil sería todo. Hmm. Sí, é que fácil sería todo. Xusto iba a falar do negocio. Imagínate que, pues, joder, pues, de todas as bandas que hai en Galicia, porque hai moitísimas bandas, hai moitísima, joder, sí. creo que é moi bo nivel, ¿no? Pues non sei, se un 20% das bandas conseguiran vivir desto, que fácil o terían, porque con dedicarle 4 horas ao día ou dedicarle 3 días completos a semana, isto avanza, Buah, o Isto cambio avanza, porque, radical. é dicir, as bandas sobrevivimos con 4 horas ao fin de semana ou, sabes? O Ao mes. final estamos facendo milagros con moi poquiñas horas, tío. Sí. Imagínate que puidéramos realmente dedicarle horas á nosa pasión, sería super fácil. Eu vexo super fácil. Sí. Eu eso teño falado cos meus algunha vez e dicir, tíos, é que ensayamos unha vez ao mes. Cando veñen bolos nos pegamos un atracón de que nos metemos 3 findes seguidas ali de mañán, tarde e noite, non? Pero é que non podemos máis porque cada un traballa a 150 km do outro. E teñolles dito moitas veces, en plan, vos imaginadevos que puidéramos vir aquí 8 horas ao día a traballar no grupo, non digo ensayar nada máis, todo o que leva o grupo, sabes, gravar, compoñer, non sei que, 8 horas ao día. Sí, todo. Ti imagínate dispoñer 8 horas ao día para iso. Se hoxe en día somos capaces de soar un poquinho ben, con moi pouco esforzo, como vos pasa, o sea, con moi pouco esforzo, non, con moi poucas horas como vos pasa a vos, que soades de puta madre, imaginadevos que podedes meter ese tempo, pois claro. Claro. Eso cambiaría o panorama en Galicia, Hostia, podendo... Aparte eu eso... Iban a salir auténticas maravillas de cancións, de todo. Sí, a ver, o talento non nace só, pero o traballo fai moito. Eso sabémoslo todos. Joder... Pero talento hai, non sabemos que hai talento. Joder, eu vexo, tío, escoito grupos galegos joder, os Batosai, mira, que falábamos antes dos Batosai, tío, por non ir máis alá. Joder, pues eu vexo que hai talento, tío. Está claro que falta profesionalización. Sí. Un disco brutal, tío. Unha pasada, Sí. A min o disco mólame moito. Aparte, dixen yo en privado e aquí, pero non por quedar ben, senón non diría nada, pero bueno, non sei se é un problema solo de aquí. Supoño que vivir da música en xeral está fodido. Sí, eu creo que en xeral é difícil, E despois hai un rollo que ti, cando vas tocar a un evento que hai grupos profesionais dos 100% profesionais, hostia, xogas con moita desventaxa, tío. Porque, por exemplo, ti se xogas ao fútbol, se estás en primeira regional non vas a xogar contra o Real Madrid. E na música non xogamos uns contra outros, está claro. Pero ti vas tocar ao mellor a un festival, eu toquei no Resu, tío. Eu toquei o mesmo día que tocou o Slipknot. Entendes? Entón, claro, estamos falando... Claro, probablemente non tuveras prova de sonido, el sí, tal. No, fomos con Chequi a tomar por culo, pero é que, claro, a peña ti non lle podes explicar eso, ti non podes estar no escenario e dicirlle, oye, pero mira, que eu ensayo este tempo porque teño que traballar e Corey Taylor pode ensayar todos os días. Non, é o que hai. Temos que xogar aí e defendernos aí. Hai que estar por riba deso, ao final, mira, futedes ao Resu, unha oportunidade increíble de compartir cartel con grupos increíbles. Que pa adiante, a dalo todo e seguir. No, aprender e seguir. Esa ten que ser a actitude. Aparte que, bueno, que tampouco ninguén nace xa facendo concertos de la hostia, non? Pero bueno, que sí, joder, sería... Eu agora vexo bandas dentro do rock. O rock estamos bastante fodidos en xeral en todos os lados, porque non está moi de moda. Pero, joder, ves bandas galegas agora que dis, hostia, si se profesionalizan poden chegar a facer cousas importantes. E xa non falo de tan xugueiras, que xa sabemos que eso xa foi a outro nivel e tal, non? Pero hai bandas que, joder... creo que hai bandas moi boas.
Sí. Hai bandas moi boas. Eu teño incluso unha interpretación positiva de todo isto, porque eu creo que isto dá por outro debate, podemos facer outro directo outro día, pero realmente agora os festivais calaron na xente, a xente gusta ir de festival. Os festivais tamén, é certo que foron mudando de estilo, pero sempre hai acollida para o rock, ¿no? Entonces isto abreu aí tamén un... Cada vez Joder, menos. pero abreu aí un nicho bo, tío, de oportunidade para tocar en moitos lados, que fai 15 anos non era así, estábamos na época das orquestas, e o festival como tal sí que existía, porque facían esos festivales, pero que non tiña nada que ver cos festivais que hai agora, pero nada que ver en infraestructura, en público, é dicir, non, No, nada no. que ver, tío. No, son moi importantes porque, joder, cando tocas un festival notas primeiro a nivel de reproduccións nas túas redes, eu noto mogollón, entras nas listas del festival tal, lista do festival cual, e aí sempre che queda público. E despois tocas no festival, si tocas unha hora un pouco decente e tal, e che ve moita peña e lle molas a xente, faz público. Entón, claro, si entras nese circuito, medrar un pouco máis sinxelo, pero sí que é certo que dicía Mauro aí que agora está habendo unha corrente na que creo que se están separando dúas partes nos festivais, ou eso me parece a min. A min dá má sensación que festivais que ata o de agora sí que levaron rock e tal, xa se están pasando a, e me parece moi lícito, é un festival privado e cada quen fai o que quere, ¿no? Estánse pasando un pouco máis a rollo músicas urbanas e demais. Non fai falta poñer nomes que todos sabemos. Despois sí que hai outros festivais que se quedaron no rock e están extremizando un pouco máis. En plan, vale, pois... Mira, vou vos poñer un exemplo que o tedes moi preto, en Muros. O Castelo. O Castelo Rock este ano é un mini resu. Polo que vin no primeiro avance, non sei que ven no seguinte. Ben, os Landmarks, ben Skindred outra vez, sí, ¿no? Sí. Eu vin o primeiro, está Hamlet, o sea, están bandas realmente que antes o Castelo Rock era moito máis rock que e agora Estatal, con Carra, sí. Era moito máis rock estatal, sí. Ahora ten agora fixo unha apertura internacional realmente con Skindred e con Landmarks. Claro, entón... Sí, e con Hamlet, aparte do rock estatal, sendo, digamos, daqui do país, pero son de outro estilo máis heavy, sí. Sí, son moito máis metalcore prácticamente, eso levan moitos anos facendo o mesmo, pero joder, sí que percibo que como que se están separando dúas cousas que antes estaban moi xuntas. Ti antes ías ao Revenidas e vías reggae, rock, metal, rap e non sei que. E agora xa casi todo menos rock e metal. Eso xa empeza a... É que como que os estilos que hai, de que sí que hai variedade, como que todo enfocado a música que se poida bailar un pouco, ¿no? E dame esa sensación. Sí. É que é rollo de bailar, tío. Ves moito os proxectos que están arrasando en Galicia, que son todos que podes bailar. Por exemplo, Baiuca podes bailar nun concerto de Baiuca. Ortiga vas bailar. Con Grande Amore tamén. Quero dicir, por sin embargo, ves que outras bandas máis de rock, incluso, xa non digo que fan un rock pois moi clásico, que sexa, non? Bandas que fan algo pois bastante novidoso e tal, como a vos, por exemplo, non están tendo tampouco pois ese punch que lle están dando a outras bandas nos festivais, joa. Digo festivais por non dicir concellos e demais. Xa. Eu, a ver, é respetable e pasou toda a vida que os ciclos musicais foron cambiando e eu teño unha teoría dende fai moito tempo porque lin fai moito tempo hai uns artigos que falaban de como a música depende moito do momento político, non me quero meter moitas historias, non? Pero como depende moito do momento político, do momento que está vivindo a sociedade, non? Entón, como no seu momento o punk no Reino Unido saliu como método de protesta contra a monarquía, non sei que tal e cual, e despois en épocas, por exemplo, de máis bonanza económica ou de maior esperanza na sociedade e tal, aflotan músicas moito máis comerciais. E agora, a miña teoría, penso que estamos nun momento que saímos dunha pandemia, tíos. A peña estaba metida na casa. E saímos dunha pandemia. Entón, agora mesmo a xente ten ganas de festa, en xeral. Festa, de bailar, festa, tal. Sí, bailar, festa, martini, tomar el aire, tal. E creo que eso está influindo moito nos contidos e tal. Xa viñan sí, é máis esas bandas, sí, xa viñan cambiando. Viñan cambiando. Pero máis esas bandas tamén puideron tocar durante a pandemia, porque, joder, Ortiga, por exemplo, programaba mogollón de concertos sentados. Joder, fun a Carballo a ver a Ortiga sentado paseando de puta nai. Mire que non é un proxecto que vai meter na casa a escoitalo moito. O Yaca costaba sí que me mola, pero Ortiga non me mola moito. Pero en directo, joder, eso, a bailar, beber 4 copas e pasalo guai, tío. E funciona, joder. Entón, como ainda rodaron eses proxectos aí na pandemia, usar moi ben as redes sociais, todo hai que dicilo.
joder, pois ahora están recollendo os froitos, Sí, o merecido. eu aparte, que quede claro que isto non é unha crítica para nada, o sea, Non, que va, si é eu que non me guste ou que sexa un estilo que non me mola moito, non significa que eu non saiba que esa peña que ten un traballo detrás, joder. claro, Para di nada, aí o claro. Tomás no chat, témome que cada vez os festis se parecen máis ás verbenas, movidas bailables, metais e trompeteo. Xa, tío, pero é que é un reflexo do que pide a xente. É que, a ver, eso... Sí, Mirade, os festivais eu penso que o que fan pareceme super lícito e eu faría o mesmo probablemente se tivera un festival, é coller os grupos e mirar canta xente os escoita. Sen máis. Quero dicir, quanto me cobras? X, vale. Voy a ver en Spotify, que aí non se pode trampear, porque en YouTube a peña pode trampear. fácil de ver, sí, Pero aquí exacto. en Spotify, como se che paga por repro, eso non é fácil de trampear. Entón, a ver, canta peña che escoita ao mes, canto tal. E botan contas e tal. Entón, agora mesmo collen e din artista non sei que sí, que hace bachata tal, 100.000 oyentes mensuales, para dentro. Oferta e demanda. Eu penso que é así, é un reflexo da sociedade, non hai moito máis. Sí, eu vexo igual, Tampouco penso que teñamos que Vexo estarnos igual. xirando como norias ao redor de, sabes, dos estilos. A min, como músico, sí que non me mola facer sempre o mesmo, sabes? Sí que me mola meter cousas novas e ir cambiando e tal. Pero a quen lle mole facer rock and roll clásico, rollo ACDC, tío, pa'lante hasta la muerte. Que non te vas a facer rico. Claro, é que Claro, que eu creo que é algo que temos que ter super claro, tío. Ao final, xúntaste con un grupo de personas, faz un estilo, pois o mellor ese estilo, a nos pásanos, pois, sabes que en determinadas zonas ou en determinados festivales non encaixa, pero en outros moitos, sí, joder, tes que mirar hacia aí e pensar sempre nos músicos de jazz e nos músicos de blues, tío, que eles teñen moito máis. Claro, eles non teñen É verdade, tío. a cantidad de oportunidades que temos nós de tocar. E dedicarlle moitas máis horas que nós, probablemente, porque, joder, aí sí que hai xente xa Claro. Estilos que viviron completamente profesionais, aillados. non? Sí, a ver, penso que é o que nos queda por asumir. E despois, dentro do que non vos quero definir como rock estatal, porque é o de definir as historias e tal. A parte que non me parece que sexa de solamente eso. Pero en ese estilo en concreto, vos que opinades? Porque eu por exemplo, con 17, 16 anos, no meu Discman sempre estaba extremo duro, reincidentes, todo isto, o sea, a muerte. De feito, eu hoxe en día sigo dicindo, inda que a xente máis nova me diga que estou tolo, que para min o mellor compositor que hai no Estado español é Robert Iniesta, vale? Para min. E a mira que non escoito extremo duro, é moi raro que hoxe en día escoite. A Robe só, igual sí. Pero non opinades, ou non creedes, ou é a miña opinión, que esas bandas entre os 90 e os 2000 pillaron o culmen, hai un momento de Platero, Extremoduro, Marea, La Fuga e todas estas historias, pillaron aí un momento de tal, pero que non superon adaptarse aos tempos, é como e el mismo disco, e outra vez o mesmo disco, e outra vez o mesmo disco. Entón, claro, a xente ia requerindo outros elementos e se mantiveron aí, que está de puta madre, porque, oye, quero sacar, si a min é o que me mola, punto, pero sí que é verdade que para sobrevivir como xénero non hai ningún xénero que dure 20, 30 anos sen mutar absolutamente nada. Entón, como vedes eso? Sí, é interesante o que dis, tío, porque é verdade, es que estou botando ahora contas, e claro, o último disco de Marea, joder, Marea puro e duro. É o mesmo, tío. E os Sí, Suaves los Suaves tampouco non pasaron 30 cambiaron anos moito, sí. facendo o mesmo disco. Sí, a ver, cambiaron un pouco cando entraron pois o mellor Alberto Cereijo, e que se volveu a cousa un pouquinho máis elaborada, máis heavy, máis progresiva a veces e tal, pero, hostia, sí que tes razón. Non sei por que non se quixeron adaptar, non sei se foi porque pensaban que iba a ser peor, porque non sabían compoñer de outro xeito, non sei, sería... Habría que velo, sí. Sí, habría que velo. Pero bueno, creo que a evolución nas bandas eu creo que é esencial, que sí, a CDC mola mogollón, pero non ten tanto mérito como eu que sei. É que se ti te fixas, por exemplo, noutros estilos, no hip hop ou cosas así, ou no metal, por exemplo, sí que houve evolucións, joder. O hip hop de agora non é o dos 90 e o metal de agora non ten absolutamente nada que ver co dos 90. Pero sí hubo aí un parón, tío. Hubo aí un parón de todos que querían facer o mesmo rollo de extremo duro e aparte, joder, hubo un momento que me pareceu xa exagerado cando as letras de Marea, as letras de non sei quen, as letras usaban as mesmas putas palabras, guijarro, tal, era todo o rato o mesmo tipo de palabra, sí, era tío, como, tío, vamos a evolucionar, ¿sabes? Estamos facendo todos a mesma canción. E houve ese momento, eu notei aí, e foi un estilo que escoitei moito. Eu podo vos falar de rock estatal sen problema bastante, ata fai 15-20 anos, pero porque de chaval escoitei moito, sabes? Porque era o que agora o trap era naquel momento, o sea, cando éramos cativos era o que había.
pero notei que aí parou, sabes? Que non... Mira, escoitei unha entrevista de Cuchi, de Marea, e penso que un dos grandes problemas estivo aí. Cuchi de Marea decía, es que el rock español es lo mejor que hay en el puto mundo y lo de fuera los guiris no tienen ni puta idea y no sé qué... Esa razón tamén, de facer así... Sí. Tamén un día se meteu cos indies, ou sei, como me dixo, pero de que vai este tío? Que se cree? Non creo que sexa tampouco o mellor poeta de España, ni o mellor músico de España, ni o mellor grupo de España. É que, a ver, estou un pouco hater porque non me mala Marea. A mí tampouco, o sea, escuiteinos no seu momento, pero a día de hoxe... Son dos suaves, tío, me parece barricada, pero Marea, Extremoduro, tío, nunca me entraron. Xa, no, bueno, pero... Póñome hater, pero sí que un pouco bocazos o rollo, máis... non sei, como que sí que é o que diste, que está como super pechado, por lo menos hai máis que nas entrevistas, porque ti xa sabes que esta peña tamén está cumplindo un papel, o mellor, pois, en su casa non opino o mismo. Sí. Entón o rollo é que como podes pecharte a estilos de xente que pasou, que ne que fan un estilo distinto, que pasou as mismas, pasou nas canutas para chegar a onde está, e sabes que teñen un traballo en riba, pois, tan grande ou incluso maior que o teu, e colle se critícalo solo por que fan un estilo distinto, e demais, joder, eu pensei que os rockeros que éramos un poquinho máis pabilados, que é iso, tío? Bueno, en todos os estilos hai... Sí, conta aí. A miña visión, porque estou escoitando e, joder, eu como vexo é así, eu creo que, joder, estou de acordo con vos en que non evolucionou, é dicir, os grupos tiñen ese estilo e quedáronse aí. Creo que hai un pouco de rechazo hacia eso, porque non evolucionaron e tamén porque, joder, sí que chegaron a vivir de todo isto e hai bandas que con moi pouco esforzo, pois, é dicir, moi pouco esforzo non, porque hubo moito esforzo ao principio, pero unha vez que xa estaban, digamos que consolidadas, con moi pouco esforzo, pois iban a 20 festivais vos cada ano, sabes? Guai todo o rollo. Pero eu creo que sí que van a evolucionar. E para min a mostra quizás é grupos como Desacato, para min Desacato era un grupo de rock estatal. Ben tirado eso. Para min representa a evolución. Efectivamente. O que fixo Desacato en todos os niveles. O que fixo Desacato é o camiño inteligente tal, por qué? Porque eles empezaron como un rock, o sea, Desacato, o primeiro disco de Desacato é rock estatal puro e duro. Metían algún gutural de cando en vez e tal, pero sí evolucionaron cara ao hardcore, cara a tal, superon dar concertos distintos, moi distintos aos míticos concertos do rock estatal, que sempre os vin concertos moi estáticos. Ti vías a Extremoduro, tío, estaba ali, bueno, o Ojo andaba por ali dando a guitarriña, pero un rollo, e joder, Desacato montan unha feira da hostia. Superon evolucionar ese tema, pero o caso de Desacato é puntual, non? Eu, bueno, igual descoñezo bandas que sí, no, é puntual. Eu creo que é puntual, pero creo que ir hacia aí o rock. Hai algunhas que veñen por aí por esa estela, non? Que unha base un pouco de punk rock, pois un pouco moderno, tirando pois a rollo Rise Against ou Ignite, cousas polo estilo, pero metendo máis elementos, o que dis ti, pois a veces Desacato íbase máis ao hardcore. Agora no último disco pois foise un pouco máis a un rollo como por veces stoner, a veces progresivo, porque meten compases irregulares, un rollo máis red funk ou algo así, tío, mola que tiveran esa evolución. Compraron un pedal de fuzz, no último Desacato sacaron que compraron un pedal de fuzz xa o tiñan. Usan o guai, escuito o disco e digo, voume fijar en como usan o pedal de fuzz, porque usan o... Sí. Fixaron algo distinto, volveron a romper, sabes? Xa tiñan un estilo que podían estirar o chicle, o que falades antes, eu creo que xa podían estirar o chicle naquel punto no que estaban e darlle unha volta de tuerca. Para min é un exemplo de banda, a verdad, que total, me mola moito. No, e aparte que yo ves falando con eles. Eu, por exemplo, que dis do pedal de fuzz, unha vez que tocamos con eles, tiña un Big Move ali o Pablo, cantante. Tiña un Big Move e dixenlle, ti non usas eso, non me engañes e tal. E dixenme, non me deja el técnico de sonido, porque cada vez que lo enciendo empieza a pitar todo, xa. Pero o tipo xa tiña fuzz fai un esano, sí. Di Johnny Gas aí, Alberto Busto, Boicote outra banda que evolucionou bastante. Bueno, Boicote creo que se arrimou á festa, o que falamos antes, claro, de que superou incorporar a festa e profesionalizaron o seu directo. Levan moitos anos lanzando pregrabados, ojo, eu creo que levan moitos anos cun directo moi bo. Creo que saturaron o público de tocar tanto tamén. E as produccións como sonan, tío, sonan ben en disco, porque hai bandas que parece que ainda deben gravar ca mesma xente que non houve un cambio aí de sonido moi grande, pero esta, joder, Boicot sonan guai, tío, en disco tamén. Boicot xa non nos incluía aí nese estilo concreto do que estaba falando, porque sí que é verdad que son coetáneos, pero tamén eran coetáneos Sugarless ou Hamlet mismamente, e facían outras cousas un pouco máis apartadas. E Boicot sí que tes razón, Denis, que se xuntaron aí un poquinho máis ao trompeteo e tal e cual.
Bueno, sí que se moveron un pouco para min Boicot, dos primeiros discos agora. Moveronse. Eu fai moito que non escoito un disco de Boicot, pero é unha banda que toca moito aquí, e se non é coincidir con eles, velos de público, tócame moitas veces. Entón, sí que se moveron aí un pouco, penso. Pero eu falo da mítica banda. Joder, mira, aquí, por exemplo, hubo un exemplo, aquí ao lado, Forraje era literalmente Marea. O sea, e se está Lulo aí, mándolle saúdos, porque teño bo trato con él. Pero Forraje era literalmente Marea. A voz e as letras de Forraje eran literalmente Marea. E joder, claro, non é que Forraje foran malos para nada, que eran bons músicos, pero cando ti que intentas copiar algo exactamente igual, ao final... Xa non intento o mellor, xa non intento. O último disco gravaron seguro que sí. Con Uojo. Ah, sí, é verdade. Se fixeron o último disco con Uojo. Sí, apostaron por eso. Tiña moito nivel, pero non chegou a xente Forraje. Bueno, por lo menos aquí en Galicia non chegou a xente. Eu creo que triunfaron máis fora que aquí. Sí, eso sí que é certo. Eu vinos creo que solamente os vin unha vez, foi no bolo de despedida, e foi na Sala Nasa, na Malatesta, de feito. Bueno, a ver, eu non é algo que me poña na miña casa, tal, cuadrome porque non sei que me deron as entradas e tal, estaba por ali e fóramos. Ou non me acordo como fora, xa fai tempo. E tal, pero sí que era un grupo que eu escoitaba, por exemplo, puxen ese exemplo, pero podría poñer outros. Eu penso que había por aquí máis grupos dese pau. Que eu dicía, joder, é normal, sí, cando escoitas moito algo salen as influencias solas e todo, hostia, pero que incluso Lulo, joder, non ten a voz rota como canta, sabes? É casi impostado, para parecerse a Cuchi. A ver, joder, non quero criticar, porque joder, supoño que hai un traballo aí e toda a hostia, pero esa é a sensación que eu tiña con moito do rock estatal do final, porque ao principio do rock estatal, o sea, para min ese estilo nace con Leño, para min, outro me dirá que nace en outro lado, para min nace con Leño, que el Leño para min a nivel estatal, si collemos todos os anos en rock, para min é se non a mellor das mellores bandas que hubo. Empezou con Leño e despois para min tocou o tope con Extremo Duro, xa non falo de gustos, falo de tope de público, eso foi criminal, e a partir de aí naceron dúas, tres bandas, rollo Marea, La Fuga, tal e cual, e cando morreu ese tal, todo o mundo intentou seguir por ese rego e difuminouse. E apareceu o indie. E os indies chegaron en plan, puto rockero de mierda, eres un abuelo, sal de aquí, non sei que. E agora fai moitas gracias, porque eu cando teño moitos colegas... Eu tampouco vexo ben, tío. No. Esa parte tampouco vexo ben. Eu teño moitos colegas indies, que ainda o son hoxe en día, pero que agora xa teñen 30 ou 30 e pico, e agora xa peinan canas, non? E agora lle digo, que as normalidades a que me contabas ti de que el rock está muerto e que el indie é el futuro, que agora o bello eres ti, agora o que vai a ver aí a bandas de fai 10 anos eres ti, e, sabes, ao final é cíclico, tío. Sí. Pero é o que distí, a culpa foi de Leño, totalmente. Xe fixeron a canción Center, non? Porque a culpa foi de Leño, pois, así mismo, tío. Eu penso que foron os pioneiros, non? Un pouco. Porque sí, porque o bus... Sí, porque a finais dos 70 xa andaban por aí, sí. Sí, xa era máis heavies. Máis copia de heavy inglés, máis ben. Porque eu penso que o papá dese estilo é Rosendo, non? Sí. Penso que sí, aí nos 70 non creo que houbera nada tan parecido como que foi despois o rock estatal. Porque Leño foi nos 70, eu penso que foi máis nos 80. O primeiro disco non sei se foi no 81 ou 82, sí, debo ser por aí. É Barricado, o primeiro do 83, que están por aí preto todos. Claro. Sí. Despois, pois eso, chegou ese punto aí que... Sabedes para min cal foi o culme dese estilo? Cando o Uojo entrou en Extremo Duro e fixeron o Agila, que foi... comezaron a producir ben os discos. Porque ata ese momento, ti colles un disco de Extremo Duro de antes e eran moito máis puncaras. Acabas de mencionar o meu disco preferido de rock estatal. O Agila Extremo Duro para min é o mellor disco de rock estatal. Para min dentro dese estilo... Non toca o Uojo as guitarras en Agila. Tocar algunha cousa, pero non era o guitarra de Extremo Duro en aquel momento. No. Pero produxo o disco, non? Eu penso que sí, non? Pois teria que consultalo, tío, pero non estaba o Uojo na banda, digamos, de forma estable, nin era o guitarra, non tiña todavía o peso que vale, non era o guitarra principal, dis, non? Pois non era. Hostia, pois eu pensei que sí que fora a entrada del nese disco. Pensaba que sí. Foi o produtor, estou buscando ahora, sí que produciu. Sí. Hai cousiñas guais,
Claro, é que aí, sí, aí para min cambiou a produción dese tipo de música e profesionalizouse moito, tío, porque antes sí que estaba moi en plan, o que diste, a gravar de calquera maneira, os discos primeiros de Extremodura, joder, ti fiches a un estudio para gravar isto, puxeches un caseta aí, tío, sabes? Metía medo. Así foi, que anos despois tiveron que volver a gravar todo e sacar aí recopilatorios de música de antes e toda a hostia. Pero bueno, estamos durmindo aquí a todos os rapaces novos falando de bandas de fai 1000 anos, pero é o que hai. Falamos das Falamos de novas, bandas novas. falamos das Non novas pasa tamén, nada. sí. E digo eu, no, por falar un pouco de vos, como se vos ven o verán? Tedes bolos, ides parar, ides compoñer? Sí, pero non tan movido como nos gustaría, verdad? É que sí que caeronsenos un par de datas cas que contábamos. Hai algunha cosa aí que non se sabe ainda se vai sair, non sei. Despois do Cristi, non, que de estar 2 anos cerrados, ao mellor pensábamos que podía haber algunha cousiña máis, pero ahora, sobre todo este ano, que se relanzou a movida, pero sí que non vemos que haxa moito sitio para o noso estilo, e bueno, pois ao mellor tampouco non somos o suficientemente Olvídate, non. buenos. Non ten nada que ver con eso, é un mal común, Sí, Estou falando con mogollón de sí. bandas, estou falando con bandas das que moven moita peña e que teñen 3 concertos no verán. 3, o sea... Sí, porque así como tampouco as salas están saindo super ben a ninguén, quero dicir, xa non só lle pasa a bandas pequenas como a nós, sino a bandas pois, que xa levan 30 anos ou así, joder, outro día fun ali a Mos, a Sala Rebullón, que é unha pasada de sala, que de feito íbamos tocar, pero ao final non puido ser. Fun ver a Ruxe, a Desequilibrio Mental, a Cenzar, peña que leva moitos anos aí, e máis que super coñecidos, que teñen moitísimos seguidores. Hostia, Mos está a 5 minutos de Vigo. E non había moita xente, tío. Sorprendeume que non se mobilizara moita xente. Eu creo que claro, foi como, se esta peña non mete xente nas salas, que carallo imos meter nós, tío? Eu creo que pasaron varias cousas aí. Cando volvemos da pandemia, creo que hubo un boom de que a peña foi aos concertos a muerte. Porque eu notei, nos presentamos o disco xusto cando levantaron as restriccións e veu peña, tío. E veu peña. Pero agora creo que outra vez xa volvemos ao rollo de, bueno, agora xa podemos ir a concertos, xa empezou a seleccionar, xa non vou a todo. É normal. Que hai moito evento tamén, Hai moito evento de elegir. Hai moito. E o momento económico tampouco é bo, O momento económico é complicado. Agora mismo é todo carísimo e a xente ten que seleccionar, joder. Eso está... Dinos Alberto aí no chat. Moitos festis están guardando os cartéis que xa tiñan máis ou menos guardados en 2020. Eso é unha realidade. Sí, moitos sí. Eso eu sei no 100%. Moitísimo, a maioría dos festivais xa tiñan as bandas pechadas de fai 2 anos. Entón agora, claro, é complicado. Que, pois vos que vides de 2 anos parados ou nós que acabamos de sacar un disco, hai moi poucos. É que nós fai 2 anos estábamos moito menos presente que a día de hoxe, sabes? É dicir, nós estamos enseñando nos últimos meses, no último ano, cousas que pues, nos darán oportunidades a ano vista, 2 anos vista. E había programación de 2020 na que nos, evidentemente, non estábamos. Excepto o Tsunami sí que estaba en contacto con nós e tuvemos suerte de que nos mantivo, cancelou 2 veces. Como foi eso? Ir a Xixón ao Tsunami Fest é un nivel moi top, non? Eu creo que aí nos axudou moito o do Caudal Fest, é dicir, nos chamaran... Eu creo que é a mesma produtora, non? Os que están detrás do mesmo equipo. Fóramos o Caudal con outra xente máis. Sí. E salía ben, viron que, bueno, era fácil traballar con nós, funcionou ben a cousa e, pues, patada para diante. Que guapo. É unha das grandes citas que temos agora. Hostia, aparte, eu nunca fun ao Tsunami, pero vin vídeos e o sitio é a hostia, Sí, tío. Teño moitísimas ganas de ir. Sí. A laboral é unha pasada, tío. E tedes un horario ou non sabedes ainda? Non sabemos xusto, pero... Non sei. Pero dixeron, cambiamos do sábado, e nos íamos tocar o sábado, pero non sei por que preferiron que tocáramos o venres, por cadrarille mellor en tema de estilos, ou... Claro. Nós sin fallo, claro. E máis, claro, se te lo dice el Tsunami, tens que facelo. Non, que quero dicir que como podíamos, a nos viñanos ben igual, non había problema. Pero creo que o que comentaron que iba a ser unha hora pois mediante exitosa, que non íbamos ser de primeiros, quero dicir, que mellor puseron un mes a 7 ou a 8 da tarde, pero bueno, non sabemos aínda, a ver se hai sorte, porque cando foi no Caudal, tío, tocáramos xusto antes de Marea, tío. Tocáramos a unha hora guai, as 9, creo que foron, así fóramos antes de Marea, tío, estuveran moi ben. Claro, e que O encima que pasa que a xente estaba facendo xa, claro, o que pasa que a xente estaba collendo xa sitio para ver a Marea, si que ao final xa non se vía tanta xente ali. Pero estivo guai, tío, en horario moi bo. O Caudal Fest, eu que son xa sabemos todos que abriron, coñazo. Sí.
Digo que eu que son de Lugo do Cado al Feste digno de estudio, porque é un festival que eu non sei de que. Non teño nin idea de que é ese festival, porque eu vin o cartel deste ano e é como, non sei... Sí, pero sabes que Extremoduro, bueno, Robe neste caso, que sigue vendo moita peña de, pois a miña quinta ou un pouco máis vellos, o 25, aos 30 anos, que escoitan outros estilos, pero que Extremoduro que mamaron a tope. E Marea igual, joder. Sí, sí. Entón, Eu fun esas bandas sí que... Eu fun o ano pasado, sí que... Hai relevo xeracional. Eu fun o ano pasado e sí que ven algúns cambios de tercio que a mí me descolocaban que flipas, porque cambiaba a xente que estaba vendo o concerto. Quero dicir, ti vas a un festival normal e a xente que está vendo o festival é a mesma todo o rato. Pero é un festival no que había como cambios de vestuario, sabes? Ti vías un concerto de trap e había todos os nenos de 20 pa baixo, non? E despois de súpeto aparecía un grupo de indie para señores de 40, sabes? Era moi raro. Era un festival, non sei, pareceme un festival super... Pero tamén o vemos no Resu, joder, por exemplo, o ano que tocou Scorpions, de repente, o ano de Kiss, un cambio, sabes, de vir de ver calquera banda de hardcoreta ás 6 da tarde e de repente ver todos os señores de 50 anos para arriba, sabes? Sí, pero eu penso que a calquera que lle mole a caña pode chegar a entrar Maiden ou Kiss, pero igual a un rapaz que lle mola o trap para nenos de 15 anos non lle vai molar que lle metas a Robe. Non sei, son cosas raras, pero bueno, oye, eu aí, mentras fagan concertos na miña cidade, de puta madre, mentras os fagan como os teñen que facer e non... Bueno, non nos vamos meter en liadas, pois guai. Pero bueno, que joder, que o do Tsunami Fest me parece a hostia que toquedes ali. Eso é increíble. Sí, é unha oportunidade espectacular. Cando nos chegou o correo, foi un flipe, porque aparte foi con... que non esperábamos para nada, non contratáramos ni nada. Claro, foi iso, pois que como estivéramos no Caudal e tal. Pues, joder. Creo que algúns dos que programan tamén, creo que estiveran no Castelo Robo no que tocáramos e tal, pois... Verdade, sí, certo. Pues eso e aparte, aí, Alberto, non solo esa data, sino que, claro, entras nas súas listas de reproducción, ao final é unha promo brutal, como banda, notase. Sí. Eso é... A ver, agora mesmo esa empresa é unha empresa moi grande. Cando entras nos seus eventos, evidentemente, notase. Nos cando tocamos no Resu, notamos tamén moita máis escoita do habitual. Claro. É normal. Joder, está moi guai. Eu outro día comentaba aquí, creo que foi con Nervo, certas críticas a nivel de ese tipo de festival como Son do Camiño tal, porque considero que igual gastarse 3 millóns de euros de pasta pública despois ter o resto de festivais feitos unha merda sen subvencionar ou tal, vos que sodes do Castelo, ou non sei se algunha vez estivestedes aí, pero podedes preguntarlle... Eu estuve na directiva algún ano. Ti saberás o tipo de axudas que hai e tal, e de súpeto aparece unha empresa e tal. Eu esa parte podo criticar, pero non vou criticar xamais, porque eu tamén o fago, o grupo que vai a traballar, porque ti vas a traballar ali, ou o público, sabes? Eso non ten nada que ver, outra cosa é como fagan eles. Eso como se eu criticase, mira, eu traballo para X empresa e non vou traballar aí porque son uns cabróns. Bueno, a mellor teño que comer. O traballador ten que... Ti eres fontaneiro e non vas limpiar os baños se che chaman na sede do PP? Pois é o teu puto traballo, tens que ir a limpiarlos. Igual lle escuspes ali un pouco, pero tens que facelo. Entón, non é unha crítica ás bandas para nada. Eso... No, a ver, fala, Denis, fala. No, o tema da pasta pública, a verdade que eu non teño información exacta, non podo opinar, pero se así como decides, evidentemente, eu creo que hai cousas máis importantes onde metela, vale? Pero eu creo que esta empresa en xeral, todos os eventos que organiza son impecables, Sí, joder, eu son do Camiño tamén. Aí o criticable, non creo que sexa empresa ni organización, eles tiñen que sobrevivir. Aí o criticable é as bases nas que a Xunta sacou esta contratación, porque aparte creo que non houve un concurso. Non houve concurso, chegaron e chegaron. Por iso. Entendo que o mellor tampouco non tiñan tempo como para facelo e tal, e, joder, contrataron con dúas empresas, porque aparte fixeron unha unión temporal de empresas, tanto Brinde Nois e máis Esmerarte, foi. Os do Portamento. Pode ser, pero sí, que a crítica nin siquiera... Creo que foron os dous, non? Eles organizando espectacular. Que pasa? Que se ti das unha pasta pública, esa pasta ten que estar pensada para un interese público. Efectivamente. Claro, o interese público que debería ter pois a Consellería de Cultura, para empezar, pois sería promover, en primeiro lugar, a cultura de aquí. Que entendo que tamén entra o turismo e que hai que meter bandas grandes para que veña xente, poñer a Santiago no mapa, como ten vido Bruce Springsteen, Rolling Stones, The Cure e demais, pero tamén ten que redundar aquí. Entón, o seu sería que nas bases houbera un par de apartados que puxeran, hombre,
pois as chamadas cuotas, a mí non mola falar de cuotas, pero é que ao final son necesarias. Cuotas de, mira, tantas bandas en galego, tantas bandas que sexan de aquí, non se lle poden dar un caché inferior a isto, porque claro, se estás levando unha subvención que te cagas, non pode ser que non redunde na cultura de Galicia, joder. Claro, si é que a crítica eu ni sequera é ás empresas. As empresas presentan Sí, unha subvención, para nada. dan unha pasta, montan un evento e punto. A cuestión é... Eles funcionan, eles teñen ánimo de lucro, vamos a ver, xa... Claro, é que eso non é a cuestión. É o seu, tío. A cuestión é o que diste, literalmente. Xunta de Galicia solta X kilos, pois hai que mirar, primeiro, como estás tratando o resto de empresas de festivais, e segundo, pois o que dis ti, oye, se vou a soltar esta pasta, pois quero que haxa X bandas desta cidade, porque quero que promovas a cultura local, quero que haxa certas bandas galegas, quero que haxa tal, e despois trae a Lenny Kravitz. Claro, joder, encantado. Eu encantado de que se fundan pasta pública en cultura, que se fundan en lo que quieran. Sin duda. Prefiro que fundan en eso que non que o rouben, sabes? Menos para videoclips de Enrique Iglesias, para o resto, a tope. Efectivamente, esas son as movidas. Mira, eu contei unha anécdota... Eso foi unha pena, que non o fixeran ben, porque, joder, é que sería super fácil, aparte que hai muitísimas bandas que podrían haber participado en un evento joder, pero é que xa non é só a xunta, tío. Este fin de semana, co rollo da Ascensión en Santiago, ainda vin hai un pouco unha publicación de músicas ao vivo, creo que foi, criticando que na programación da Ascensión, que, jova, que non había bandas de Compostela, prácticamente. Antes poñían no Toural, en Mazarelos, se poñían un palco para bandas pois un pouco máis por aquí, joder, pois este ano non houve nada. Fan o rollo este de los 40, que creo que fan todos os anos, é verdade que nunca vou moito de Ascensión, porque sempre me cadraban exames e así. Claro, eu non me quero imaginar a pasta que levaron algunhas bandas que viñeron de sabe Dios onde, ou Raiden, que guai Raiden, e Tanxugueira super guai, pero non me quero imaginar pois o mellor como foi o conto ese por dúas cancións que tocou cada unha das bandas. O mellor era mellor directamente, pois, contratar as Tanxugueiras, ou sería máis de interese público, xa non digo que sexa mellor, habría máis interese público en contratar directamente as Tanxugueiras e que viñera, pois, outra banda galega ou un par de bandas galegas máis para poñer a Línea Quintana que traer a 7 ou 8 bandas a chupar do bote para tocar dúas cancións, e a maioría eran bandas de fora. Joder, non vexo interese público aí cando estás usando cartos públicos. Hai que verse dentro dese tipo de organizacións, porque ás veces hai matices que nos descoñecemos e que tal, sí, pero sí que é verdade, tío, que, a ver, primeiro poñome sempre no pel de quen monta un evento deste tipo, porque é moi fodido. Moito estrés, moito traballo, igual todo un puto ano tal, entón, despois criticar dende aquí é moi sinxero, non? Entón, o primeiro vaya por diante que chapo para esas xente que monta cultura. Pero despois é o que falamos, non sei, deixar morrer a festivais de mediano formato que teñen 25 anos e meterlle X kilos a outro, pois ao mellor se pode repartir de outra maneira, pero bueno, eso é un tema que si se soluciona votando. É o que hai. Mas co tempo, joder, co tempo músicos irán meténdose en política e tamén irán un pouco plantando a semente, tío, de, oye, hai esta cultura tamén para mostrar, sabes? É que non todo o mundo que está aos mandos está preparado para programar guai. É normal, o entendo, tío. Eu non estaría, vamos a... Estamos nun sitio fodido aparte, porque ti ves como se trata... A ver, as cosas non son casuais, tío. Por que saen 40 bandas en catalán ou en valenciano? É por algo. Porque hai algo detrás, hai unhas plataformas detrás. Eu ainda contei tamén outro día, pero non hai moito tempo. Bueno, contei no outro stream de Rincón de Daniel, que é outro streamer que seguide aí chat. Eu entereime hai un tempo, a vos non vos sorprendía que habitualmente haxa bandas valencianas en todos os festivais de por aquí? A saco de bandas valencianas coñecidas e moito menos coñecidas. Bueno, sí, pues Auxili deben de ser por ali tamén. Claro, joder, moitas, non imos dicir nomes, pero moitas. Pois eu supen fai tempo por un programador que a propia comunidade valenciana poñía pasta do caché desas bandas para que esas bandas foran contratadas en festivais fora de Valencia. Entón, claro, cando tes un goberno que impulsa a túa cultura e a súa lingua e intenta colocar noutros lados, é moito máis sinxelo. A Xunta de Galicia, que? A quen vaiche pagar a ti o caché no Tsunami Fest, vaiche pagar a metade do caché da Xunta? Eso é imposible. Ojalá. A ver, eu aí non sei se é un exemplo, pero sorprendeume ver fai moitísimos anos a Obrin Paz no Viña Rock. Ajá. Sí, no. Dos casos que...
E aquí, joder, nos últimos 7 ou 8 anos é unha puta locura. O sea, Aspencat, Zoo, Just Woman... Todo moitísimo por Galicia, tío. Que gusta tamén moitísimo. Claro, pero de Zoo agora xa é unha cosa que diste. Zoo veñen porque son la hostia, porque lo petan, porque tal. Eso xa non é unha cuestión de que ninguén lle subvenciona. Pero ao principio, pero para conseguir necesitaban ese... Por algún tipo efectivamente, pero que eu lembro, a primeira vez que Zoo, eu me quedei impactado do que estaba pasando con Zoo, foi en un Revenidas cun calor que te morres un domingo, que estaba petado e de súpeto, claro, xa viñan de tocar o ano anterior, me parece, tal. Entón, claro, antes tiveron, igual non é o caso, igual o DCO non tiveron ningún tipo de subvención ni nada, porque isto sabes que as hai que pedir, non sei como vai o rollo. Pero son exemplos, non? De, joder, as cosas non sempre son casuais. E na comunidade valenciana en concreto está ocorrendo con moitísimas bandas, pero unha barbaridade, para o que é Valencia, joder. Dende los chicos del maíz ata as últimas de agora, sabes? É que aparte aí xuntas varios... Eu falo de intereses públicos. Eu estudiei Dereito, tío. Sinto moito. Pero o rollo é que aí xuntas varias cousas, non? Para empezar, xuntas cultura, pero xuntas tamén normalización lingüística. Claro. Porque estas bandas, a maioría, pois, teñen unha canción en castelán, que sexa, pero a maioría dos temas son en valenciá. Precisamente, pois, o país valenciá tampouco non está sendo está tendo unha situación complicada como o noso, non é? En Cataluña pois está un pouco máis blindada, un pouco máis de concienciación política, sobre todo en canto a lingua. En Valencia non tanto. Casi ninguén fala valenciá, porque eu estive ali grabando un videoclip aí nada e ni Dios. Entón, claro, ao mellor por que están saindo tantas bandas que cantan en valenciá? Non nos preguntamos por que están saindo tantas bandas, porque ao mellor teñen apoio por usar a súa lingua. Claro, a ver, non deberíamos aspirar a que a cultura non fora deficitaria, non ter que andar dependendo disto, pero é que a realidade é a contraria, tío. Entón, as bandas non poden nacer, claro, as bandas non poden nacer pensando en quero que me den unha subvención ou que me axuden ou que tal, non, ti fai música e punto. Agora ben, o que goberna pode poñer unha pista con baches ou pode poñer unha pista asfaltada. Entendes? Claro, entón o coche anda mellor ou peor. Ti non tes por que andar por aí mendigando nada, pero hostia, todo axuda. Sí, e aquí, ao final é que todo tipo de empresas teñen esa clase de axuda. Vémolo na industria, máis aquí en Galicia, que tamén a industria pois, empeza a ser un pouco deficitaria, non hai productividade suficiente. Joder, hai apoio público en moitos sectores. Hostia, pois tampouco non pasa nada porque na cultura, especialmente na cultura baixa, porque xa sabemos que estes últimos anos, sobre todo, pois que é deficitario, sobre todo, en certos estilos. Ademais, é o que dicía Denis antes, pois os músicos de blues, os músicos de jazz, que son músicos profesionais, pois o mellor esa peña podía ter un mecenazgo como Dios manda pois, de falar da Xunta de Galicia ou da Deputación do que sexa ou do Ministerio de Cultura. Sí, bueno, ás veces, pues, as cousas non son tan casualidade como parece. Non vos quero... xa sei que apalabramos que ás 9:30 chapamos aquí, así que imos ir... Non sei se tedes vos algún tema que tocar, e se non, podo sacar eu algún tamén. Pero vos tiñades idea de vir con algún tema e tal. Mirade, unha historia que isto cando traio xente de Muros, bueno, cando traia xente de Muros ou de Ordes concretamente, quero preguntar isto, que hostia vos dan aí para que nunha vila, joder, que non é tampouco enorme, que saian tantos grupos de todo estilo? Que vos dan de cativos? Vos en vez de xogar ao fútbol dan vos instrumentos ou como é? Eu supoño que o mismo que toman en Santiago ou en Vigo, sabes? Que tampouco... É certo que é un pueblo pequeno, é un pueblo moi pequeno, Muros. Sí, se somos ahora mismo 8.000 censados, ou non sei, somos moi poquinha xente, mitad deles vivindo fora. Pero que eu coñezo máis bandas de Muros con 8.000 censados que bandas de Lugo con 100 e pico mil. Xurocho. O sea, eu levo fora de Lugo anos. Agora mesmo, se me dis bandas de Lugo que estén activas, digo bandas que estén activas con vos concertos, programados, tal e cual. Eu penso en Muros, penso en Terbutalina, penso en vos, penso en The Rapants, penso en bastantes bandas Trapos Sucios no seu momento, e penso en Lugo e non me saen moitas, Entón, algo hai aí. Sí, eu creo que hai varios factores. Hai tradición, eu creo que se fixo tradición un pouco de... Sí, hai bandas de moito tempo. Igual te podes apuntar a fútbol ou a remo, porque aquí, bueno... Pois eso, fútbol, remo, bueno, ahora hai máis historias, non? Pois o de tocar nun grupo era outra alternativa. E agora incluso é máis fácil, porque desde xa fai moitos anos temos a Sala Nasmo, sabes? Que é un local que podes usar gratuitamente para ensayar. Ves como ao final non todo é tan casual. Xa te un sitio para ensayar. É máis, non é casualidade que sexan as poucas que está abertas, tío. Claro, creo que os de Rapaz veñen de aí, tío. Sí, eu tamén ensaiei ali moitísimos anos. Normal, joder, máis a Sala Nasmo aguanta, é sorprendente, porque iso
Eu creo que debeu seguir un pouco un rollo de cando fora o bipartito, que montaron pois a rede galega de locais de ensaio ou algo así, había locais de ensaio en todos lados. E moitos sí que foron desmantelados, joder, de feito, xa vemos en Vigo Sónico están tendo unha movida que te cagas, non sei agora se xa volveron a abrirles, pero levaban meses xa pasara a pandemia casi e levaban aí esperando para ver se volvían a poñer os ensaios. E joder, a Sala das Música foi aguantando porque hai bandas, joder. Non hai tantas, xa as bandas xa non se pelexan tanto polas horas, porque antes era un follón, porque tiñas que programar 20 bandas. Hostia. E a maioría queren ensaiar o fin de semana, sabes? Como, de onde sacas as horas para o fin de semana? Bueno, era un follón, eu recordo algunhas reunións que eran un puto follón. Pero iso, eu creo que foi moi importante, e xa antes diso, moita xente fomos á Escola de Música de Muros, á Escola Municipal, e sobre todo porque tes o exemplo. Eu criei-me vendo a Denise, que aparte de meu curmán, somos familia, entón íbame a todos os putos concertos que facía con a media gasta, despois con trapos sucios, Claro. empezas a escoitar música, Eso influe, claro. e ao final é natural, vas coller unha guitarra, Méteste nun ou vas circuito coller unha batería, no que tal. vas coller. E ainda por riba tes o Castelo Rock, que é o mellor fin de semana, é o evento máis grande que hai en Claro. Muros durante todo o verán. É que esa é outra. Hostia, tes un caldo de cultivo perfecto. Entón ti empezas por aí, empezas indo a Escola de Música. Cando xa tes os 12, 13, 14, mellor xa tirábase por empezar a ensaiar con grupos a partir da Escola de Música e empezabas a ir a Sala Nasmo. Xa cando facías un par de concertos xa dicías, hostia, pois a ver se me chaman do Castelo Rock para tocar, e xa intentabas facelo mellor porque sabías que no Castelo que é un nivel, non chama a calquera. Claro. É todo un círculo vicioso, sobre todo pois tamén un exemplo que che dan outras bandas, porque Trapos Sucios, tío, foi un exemplo espectacular. En Muros era unha religión. Uns discos autoproducidos espectaculares, eu saco un sombreiro, tío. Para mí sempre foron unha referencia. Eles, agora son o Tributalina, máis de Rapans, Dislexia, Archivo Xunto. Hostia, claro, que tedes 1000 bandas aí. E non é nada casual. Eu, mira, por facerche a comparativa con Lugo, que ten 15 veces máis habitantes que Muros. Eu lembro unha vez, cando eu era rapaz, que fixeron unha reunión no Concello para dicir que montaban uns locais de ensaio. Vale. E veu a concelleira ali, se reuniu ca xente que tocábamos un pouco por ali, en distintas formacións, que éramos unha banda de matados todos, e prometeunos que nun ano que iban facer uns locais de ensaio con estudio de grabación e con un profesional que iba a estar ali para gravarnos a todos. Eso non pasou xa máis. Montaron un garito, que hoxe sigue vivo, que creo que vai a xente ali a xogar ao ping-pong. As salas que montaron acústicamente non se podía tocar. Era un ampli, compraron un ampli Harley Benton, a batería máis barata que había en Zoman, e meteron nunha habitación e punto. E claro, aquelo era unha puta feira que te cagas. Ese material durou... Foi un desastre, foi un puto desastre. Nin estudio de grabación... Porque aparte non se repoñería, non? O problema é que despois fíxose e non se volveu a invertir nada. Eso está pasando un pouco en Sanasmo, que xa ahora xa non se invirte nada, es platos rotos e demais, no Concello sí que xa non. Pero a mellor tamén tes que ter xente, tío, que trate eso con un pouco de cariño e que sepa, porque ti, si pos ali a unha persoa como un bedel sen máis, que non sabe nada de música, de nada, que se estropea unha cousa non tal, é moi complicado. Nós temos un técnico, nós temos a Juan na Sanasmo que Juan controla, joder. Aquelo en Lugo foi feito para sacar 4 votos, para salir no periódico e dicir que montaran aquela movida e para diante, porque eu realmente no tempo que ensaiei ali e toda hostia, sei que dali poucos grupos que foran a algo saíron. Os grupos que foron a algo que saíron dali tuveron que montarse un garito por si mesmos e buscarse a vida. E estouche falando dunha xeración que había músicos en Lugo potentes. Estouche falando de Violeta de Bala, estouche falando de xente que estaba en Katsamokis, estouche falando de... Había xente, bueno, que está ahora en Arritmia, había peña pues, non sei, músicos lugueses que pasaron por Guerrera. Quero dicir, había peña que sabía tal, pero non case hubo un caldo de cultivo. E ao final pensas en Lugo e dis, Holy Water, pa Vigo. Violeta, non sei que, bum, en Pontevedra. Tal. E todo o mundo afastouse ali e tal, non hai ese caldo de cultivo, sabes? Sí, porque en Muros ao final seguimos reunindo os fins de semana, seguimos reunindo ali porque, joder, eu sei que no resto de bandas non todos viven en Muros. Estamos falando dun sitio do que non hai moitas oportunidades laborais, obviamente. Claro. Entón, a peña que xa vai para a universidade e demais, o incentivo que ten para volver ás findes, aparte de que vais ver a tua familia, os teus amigos, que sexa, joder, vir ensaiar. Entón é importante tamén para seguir mantendo un pouco a xuventude ali fins de semana, e despois se teñen unha oportunidade laboral ali, quedar ali tamén. Estamos nun punto tamén onde o Castelo xa varias xeracións foron tomando relevo, é super positivo. Eu creo que tamén en Muros a cultura de grupo de rock e tal, xa está moi afincada.
creo que dá igual quen goberne, uns apoiarán máis ou menos, pero xa ningún partido político que governe Muros vai deixar de lado, eu penso que o tema da Salanasmo, que o Eso é falamos ahora, o importante, tema do Castelo Sí, Rock. é certo. Eu creo que eso xa está, é algo que non podes tocar, porque xa é noso, sabes? Xa forma parte do teu sentimento como muradano, non? Entonces, bueno, Hostia, esa parte está genial. e eso asegúrache que sigan saindo bandas e bandas. E bandas, joder, o Eu creo sea, que sí. ter opción, tío, para unha banda que non ten nada. Porque eu lembro perfectamente as épocas de ter que buscar un local de ensayo con 0 euros e de ter que gravar algo con 0 euros. Eso é moi fodido. Entón, ter un lugar onde collen a uns rapaces de 20 ou de 19 ou de 15 anos, os meten e din, mira, isto é un local de ensayo, aquí podedes facer o que queirades, cando vos vexades preparados para gravar algo, tedes aquí unha opción. Eso é a hostia. Eso é hostia. E iso que hoxe día que é máis sinxelo, que a xente xa ten na súa casa unha tarxeta de son, fan estilos máis sinxelos de gravar, sabes? Pero É que hoxe é a leche, é dicir, como cambiou nos últimos 20 anos desto, mi madre. claro, tío, é que Pero é que Muros, mira hasta que punto, Alberto, que ti, pues eso, aquí somos moi poucos, vivimos todos moi cerca uns doutros, e ti coes un garaxe, montas un grupo, e incluso os propios veciños, sabes, non che din nada, en plan, sí, xa increíble. están acostumbrados a ese ruido, sabes, forma parte da súa Increíble, tío. melodía. Hostia, pues, A ver, que hai de todo, podo contar tamén outros casos, pero en xeral, Estaba pensando eh, eu. home, sí. chegan os melenas, non? Pois os dos pendientes, e os dos tatuajes, meu fillo, que tal? Vamos tocar un pouco por aí, tal. Moi ben, tal. Veña, portádevos ben. Eso pasou tamén un pouco en Viveiro, tío, que os primeiros anos en Viveiro era como, hostia, estos melenudos, non sei que tal. E agora cando vai a Peña do Reso están todos ali en Viveiro Claro. aplaudindo, porque ven o carto, sabes? Claro. Pero cando as Tamén, cousas, tamén, pero mirade, por exemplo, o Reso é un claro exemplo dunha xestión política ben feita, porque a xente do Reso sempre fala do que era o alcalde naquele Maravillas, momento, que era maravillas. Melchor, non? Sí, Melchor non sei que, non? Sí, Que morreu sí. en paz estexa. Joder, sempre que ves unha entrevista a alguén do Reso, sempre citan que nese momento tiveron un apoio incondicional do alcalde, non sei que tal. Vale, os grupos non temos por que estar vivindo dos políticos, evidentemente, pero que os políticos poñan condicións para que pasen cousas nas vilas e nas cidades é importante. No seu caso foi decisivo, eu polo que Sí. escoitei, sabes, porque Sí. vin aí un documental fai unhas semanas, uns meses do Reso, onde mencionaban e tal, e logo falando con algúns que andan metidos aí, bueno, sempre falan maravillas. Eu non sei Claro. nin de que partido era, sinceramente. Do PSOE, Me da pero igual. igual, pero que máis Dame máis igual, ten? quero dicir, Que máis Que na ten? política local, ao final, Claro, non é que coincidencia que todo o mundo diga que esa persona en concreto que foi decisivo para o Reso. claro. O Reso está no mapa a nivel internacional, Esa persona pois tuvo moito que ver. E o Reso está poñendo a Galicia no mapa, está poñendo a Viveiro no mapa, tal e cual, por unha xestión no seu momento dunha confianza, pois, tío, pois por mover un pouco de pasta a nivel cultural e xa está. É que hai que apostar polas iniciativas, non sabes onde vai explotar, tío. Eu Joder, penso que o temos do que montar Reso é un un partido exemplo. político. Mira as Tanxugueiras, tío, tamén, que viñan levan anos facendo ese estilo tal, ahora deron bueno, modernizar un pouco a historia e mira todo o que pasou con as Tanxugueiras este ano, tío. Sí, pero, por Olé, exemplo, olé. eu vexo agora así no tema político, pensando na TVG co tema de Tanxugueiras, e eu digo, aplaudo o que están facendo, que lles están dando moita cancha, outro día fixeron un Sí. programa con moitos máis grupos, a Tanxu Verbena e tal, chapó, agora ben. Hai que seguir, amigos. O sea, non vale solo porque Tanxugueiras Claro, agora que non se queden aí, que que non non se sexa queden subirse aí, ao carro, joder. porque subirse ao carro das Tanxugueiras agora é moi fácil. Agora facilísimo. nos subimos todos. Hostia, que guai Está poñer a facilísimo. Tanxugueiras. Claro. Claro, non te jode, porque estás poñendo Pero- a un artista de mainstream, claro, pero eso hai que seguirlo co resto. Sí, Sí, que pasa pero eu dicía- con Guadi dicía ou que pasa por- con SES, tío. Tío, sobre todo por elas. Tamén Eu hai que dar espazo. non as coñezo, é dicir, non, con Tanxugueiras sei o mismo que pode saber calquera persona que as escoita. Sí, sí. Eu dicía porque elas apostaron pola música tradicional. Bueno, ao final encontraron o seu sitio modernizando un pouco o estilo, añadindo outros componentes. E alguén apostou por elas tamén, sabes? Sí, Para sí, chegar sí. onde chegaron, alguén dixo, joder, pois isto vexolle futuro. E saleu ben, tío. Sí, é un tema recurrente aquí, porque cada vez que ven alguén sempre acabamos falando delas, porque agora mesmo é complicado non Ahora falar. mismo tío. son, É creo que referencia, todo o mundo está orgulloso delas Claro, e tamén pero hai todo o mundo xuntarse- pode opinar sobre o que esas cousas que pasan despois cando elas xa están arriba e xente se arrima, non? Claro, xuntáronse varias cousas. Un talento descomunal, un produtor descomunal, unha xente que apostou por elas, para adiante.
Ás É veces, guai, tío. ás veces cando O apretas os produtor é tornillos... bo, personalmente, Sabes podemos lo vos, dicir non? que é bo, Xa estiven vendo que gravarades con Iago, porque me molou moito, escoitei este último tema vos, o de Erguerse, Sí. e moloume moito a produción das guitarras, moito. Para o vosso estilo, moi guai, e a batera tamén me sonaba guai, e mirei e dixen, vale, é Iago. Claro. Temos aí outro tema feito con el, a ver se o quitamos para antes do outono, xa tema non creo que o quitemos. Ese tema, Alberto, sí que che vai sorprender, porque Sí, nada, non se parecía a nada do que fixéramos antes, pero a nada, tío. Pero a vos Rompedor, molavos, non? rompedor. Eso está Sí, guapo. sí. Sí. Moito. En Sí, castelán, aquí en sacámonos a castelán ou en zona de galego, se confort pode saber. totalmente. En castelán. Este en castelán. Pois a ver, esperamos aí... Para facer amigos. Esperamos aí impacientes. No, mira, o tema do idioma dá igual. O que selecciones vas facer amigos por un lado ou polo outro. Ao final tes que cantar no que che pete a ti directamente e xa está. Eu non lle vou dicir a ninguén... O sea, eu escoito as bandas en castelán que son daqui, O sea, a Fónica é unha das miñas bandas favoritas. O sea, non ten, para mí non ten nada que Sin ver. duda, tamén. Para mí non ten nada que Para que ver... son un exemplo. Non ten nada que ver, joder, a min, claro, evidentemente, si cantan en galego e tal, para min ten un plus porque o sinto máis cercano e tal, pero a min tenme que gustar a canción, O sea, a min o idioma non me vende unha canción. Escoito música en inglés, en islandés ou en, sabes? Eu non o vexo tal. Sí, en sueco, da igual. E despois, pois, que haxa peña que sesga, bueno, pois, cada quen co seu rollo. O tempo que, é dicir, o tempo que pon a cada un no seu lugar. Se traballas ben, faz boa música e tal, pois ya está. É máis, eu creo que tamén é un pouco contraproducente eso de montarlle un cordón sanitario a bandas que non cantan en galego ou de non faceres moito caso, porque hai xente que sí que o fai. Eu creo que é contraproducente porque ao final, joder, o que deberías ti si queres, si apoias máis a música en galego ou queres, estás a favor de entrar a tope con normalización lingüística tamén na música, é mellor que lle pidas a esas bandas ou que digas a esas bandas, hostia, molaba que fixeras así ou que sexa, pero unha cousa é pedilo dun xeito, outra cousa é como casi impoñelo. Pero sentides vos eso. Acaba sendo contraproducente. Non, eu personalmente non sinto. Sí que hai comentarios, jova. Algúns comentarios sí que os ves, pero... Mira, hai tamén unha cousa... Eu non o sinto, Claro, hai unha cousa tamén que pasa un pouco coa xente que é neofalante, vale? Eu isto é unha cousa que teño comentado un mogollón de veces porque eu, por exemplo, nací nunha familia na que se fala galego, que xa era unha cousa extraña nunha cidade, porque as cousas son así, logo fun a un cole de curas, ali se falaba castelán e toda a hostia e tal. Sí que teño visto, por exemplo, a bandas que cantan en castelán e de súpeto comezan a sacar temas en galego e que se lles critica eso tamén, en plan claro, que ahora vos poñedes así para gañarnos. A ver, é que está de moda. É o rollo do neofalante. Cando unha persoa dá o paso a comezar a compoñer, ou como vos pode pasar a vos, que estades empezando a sacar cancións en galego, a empezar a compoñer ou a empezar a falar en galego, que non podes facer é ir aí a increpalos, o normal. Porque precisamente unha persoa que está tomando ese paso non é sinxelo, joder. Vale, non é sinxelo chegar da noite a mañán e dicir cambio de idioma. Na túa vida, na música, no que sexa. Entón, a esa xente que os primeiros en facelo somos os primeiros en criticar iso somos os que falamos galego desde sempre. Hostia, os neofalantes están sendo os que están salvando non o puto idioma, tío. É que non entendo por que van esas cosas, pero sí que o vemos, sí. É a salvación. Sí que vemos esa clase de crítica viuse en varias bandas, jo. Xa, bueno, sí, eu sí que a teño visto en bandas que están facendo a transición e acaban pasando ao galego 100%, pero que no medio lles deron un espaus de la hostia, sabes? É como a ver, danlle espaus por un lado, pues como o tonto este que entrou aquí antes dicíndome a min que por que cojones hablaban gallego, sabes? O que entrou a primeira hora, pues é o mesmo, é o rollo de... Ese dos bots, non? Ese que nos manda os bots. Sí, o rollo é, tío, un saludo para el outra vez. Se a ti non te apetece que eu fale en galego, pa que cojones te metes en este? Aquí entras, ves que falo en galego, marchas, xa está. Se a ti non te apetece, cale o problema. Que non sei quen libertad, puxo, tío, libertad. Non sei quen puxo antes por de verdade, en todos os sentidos. Sí, a ver, eu evidentemente non me vou meter na canle de ninguén de ningún galego que fale castelán a dicirlle ti eres un imbécil, o sea, se me apetece entro, se non me apetece non entro, pero entrar aí a... non é un imbécil, é dicir, ao mellor pensas que eso pues, non che gusta o que fai, pero ao mellor é unha persona superinteresante. Eu consumo Twitch en castelán, por desgraza, a un 99% e 1% en galego, por qué? Porque non hai en galego.
Non é, Eso, claro. eso é así. Entón, para min ten un plus que un streamer o faga en galego porque eu quero apoiar que isto Sí, se sí, normalice. iso é verdade, Entón eu, se Iso é un verdade. streamer fala en galego, para min ten uns puntos máis. Eso é así, sen máis. Na música É verdade. trasladamos o mismo, E tío. na música é efectivamente o mesmo. Totalmente. Que a mí me gusta un grupo que canta en castelán, gustame moitos. Que eu lle dou un plus, se un grupo me gusta e por riba canta en galego, para min ten un plus. Pero Sí, bueno, para mí tamén. eso é así e a peña que é talibana, pois mira. Sí, a ver, eu creo que hai que separar un pouco intentar escapar esa relación entre política e idioma, tío, porque moitas veces parece que se cantas en Eso galego eso é eres do fodido. bloque, se cantas en castelán entonces eres do PP. Eso Ao é final fodido, tío. intentar simplificar a realidade dunha forma que non ten ningún sentido, porque non é verdade, tío. Ao final Sabes que pasa? Que co tema é moito máis complexo. o tema de non mesturar a min escoitei no ainda outro día o tema de non hai que mesturar a música e a política, xa, pero que a vida é política. Banda man, tío. Eu creo que banda man. Todo é política. Quero dicir, Eu creo que banda un man. videoclip Pero- de Maluma subido nun Porsche con 4 mulleres ao lado, eso É política, tío. Eso é política. Sí, sí. Política do Sí, machismo e do total. capitalismo. Entón, Pero non podemos intentar, decir, non podemos simplificar en dúas reglas tan sencillas como esa de, oye, galego No, claro, eso nacionalista, castelán, No, no. entón, pois no, eu creo que o que hai que facer Conservador. é respectar o que non che guste, pois non nos coites ese punto, non? Que non tes que entrar aí a É ser máis empáticos tamén, non? Porque cada quen ti non sabes porque cada quen fai as cousas dun xeito, porque cada quen usa un estilo, porque usa un idioma, hai moitos factores, tío. Non é un Moitas complot españolista porque unha banda teña No. faga cancións en castelán, nin hai un complot nacionalista porque Eu, por unha exemplo, banda faga en galego, eu, por joder. exemplo, si teño un sesgo e recoñezo de terreno toda a miña vida, pois a min se unha banda se manifesta abertamente de dereitas, eu non vou escutar esa banda, non vou escutar a Taburete ni al Bastión, non sei que, de nazis, sabes? O sea, non. Sí, totalmente. Sinto moito, non vou escutar eso. Pero aí tes toda a información, é dicir, Claro. sabes que son de Sepau, non nos mola Sepau, sabes, xa está, non pasa nada. Pero moitas veces eu creo que etiquetamos antes de coñecer, Sí, ¿no? vale, o que queres decir é que ás veces igual, Que por cantar en castelán relacionas, en plan- pensan que eres de Ciudadanos, vaya. Non? Sí, ou van ahora que estamos falando de grupos, pois o mellor relacionan este grupo con este chimpún e xa está, sabes? Pois non sei, arritmia, ahora que porque por parte que che toca, pois relaciono con, non sei, Xa. con este grupo. O mellor a arritmia non ten nada que ver con eso, sabes? É que No, de feito, Outra cousa, é que de feito tío, na arritmia hai pensamentos distintos. O sea, eu non lle pregunto os votos aos meus colegas. E eu sei que pero totalmente normal, ¿no? É dicir, cando metes a 4 ou Joder, 5 eso personas ou ahora técnico de sonido, técnico de luces, Claro. sabes? Ao final, A ver, para min hai unhas algún... liñas. Para min hai unhas liñas, quero dicir, eu estou 100% convencido de que o noso equipo é de esquerdas. Eu aí nun negocio porque é o meu equipo e non quero traballar con xente que Sí. pero por unha cuestión de normalidade, de eu subo a un escenario a cantar certas cousas, non quero que o que está conmigo tocando aquí, o que está aí abaixo facendo sonido, opine totalmente o contrario, non? O sea, Pero que son notas, joder, Claro, nos, entón- decir, nos tamén somos que somos, vamos, tiramos por onde tiramos, sabes? Pero non é en plan que cada grupo ten o seu plan político de somos de aquí e tal. No. E tamén hai grupos que van ao mellor que se arriman a un partido político, Totalmente pero respetable, joder, tamén. sí. outra vez, libertad. A parte da Para mí, xente igual. despois xúntase por tal. Eu supoño que se lle pregunto aos meus a quen votamos, ao final votamos todos o mesmo. Eu non teño ningún problema, eu voto xa ao bloque e punto, sabes? O sea, non teño ningún problema en dicilo, pero non llevo preguntando á peña que vota. Home, eu poñería liñas sanitarias en plan, se me entra unha persoa no grupo e de repente mañá me ven como vidas racistas, machistas ou homófobas, entonces te vas a tu casa a toca con outro. Sí, joder, eso non está lle pido- claro, pero non aí lle pido xa che pena. vai costar ter unha amizade con esa clase de personas, tío, xa hai un... Sí, Xa na é maioría dos complicado, tío. casos. Entón, Sí. como vas a compartir proxecto? Despois mandanme bots aquí. Bueno, tío, son Te queda, as bueno. 9:25. Quedan 5 minutos do que apalabramos. Así que pensade agora se tedes algunha historia que queredes contar, algún disco, o sea, algún proxecto que ides presentar, que queirades contar ou tal. E se non, pois lemos aquí un par de comentarios do grupo, do chat e listo. Sí, eu non pude ver o chat, puxen as gafas aí durante uns minutos, pero esta pantalla moi pequena non consigo ler nada moi ben. Só te vou dicir, Alberto, que cando necesites xente, chámame cando queiras, tío. Un placer Joder, si eu falar contigo, Como Mauro xa falei máis veces, non lle vou dicir, xa sabe que é un horror falar con el. Eu encantado de que repitades todos os que veñades. E ao final aquí que sei. Eu que lle digo, de outro día falaba con Mauro, preguntábame así un pouco se había algún guión ou non, ou tal e cual.
vir aquí e falar sen máis, pues Mola, tío. como se estiveramos Mola, na barra mola. do bar, e que a peña vos coñeza, sabes? Porque moitas veces Mola moito, tío. moitas veces sesgamos aí a certas bandas porque pásanos a todos. Penso que todos as veces somos un pouco talibáns de vexo unha banda aí nun vídeo e xa non me molan ou xa me caen mal ou penso que son así. Pues coñezo a persoa, tío. Sabes? Ven aquí que fale, despois Sí, despois de o autodio musical do rock en galego, tío. Sí, bueno, de todo en Vámonos xeral. a criticar, a bombardear entre nós antes de falar, Sí. a ver, non va a ser que nos levemos ben. Claro, eu prefiro que veña aquí as persoas, non por vos, por todos, que falen un par de horas e despois xulga. Aí, se xa non che gusta o que fan, pois, oye, para gustos colores. Imos ler aquí rápido a ver que nos contaron por aquí, porque, bueno, Vale, guai. polo que vexo, máis ou menos fomos lendo todo. Falaba Alberto, que creo que é Alberto de Grilo, Sí. o tema, sí, porque fala das salas en Pontevedra que din que dende o 2008 que empezou a tocar ali que seguen funcionando e que lembra de ir a Santiago que era un desastre, claro, é que eso depende do sitio e o que pasou Sí, en Pontevedra pasaba moito iso, sí. o que se pasou en Pontevedra fai 15 anos ou 10 anos tampouco foi casual, que levantabas unha pedra e salían 80 bandas, supoño que non foi casual, non? Todo influe. Influe. É que se tes os medios, tío. Joder. Claro. Grilo, outros chavales cojonudos, tío. Tocamos con... Sí. A primeira vez que tocamos foi en Santiago, fui con Grilo, xa unha amistad para sempre, tío. Foi o primeiro bolo. Son cojonudos. Sí, Sí, foi o con Grilo. primeiro. Que tivéramos que cancelar. Íbamos tocar cos John Deere na Sala Moon falecera un familiar e tivéramos que cancelalo xusto. Joder, fora fastidiado. E fixéramos un par de semanas despois e os John Deere pois, creo que xa non podían e encontramos... Bueno, xa non podían, non, xa tocaron, usaran a mesma data que tiñamos un principio, tocaran igual, ainda así. Faláramos con Grilo, que non, a verdade é que non os coñecía. Coñecía a Alberto, si do movimento estudantil, sabía quen era. Non sei se el militara na Liga Estudantil Galega, eu tamén estivera ali. A ver, ao final eu sabía quen era. Era secretario xeral en Galicia Nova, creo. Tiñalo fichado. Sí, estaba máis que fichado. E ao final, pois, contactamos con eles, tocamos super ben. Joder, agora con eles vexos moito por compos, ainda vin nun ensaio aí atrás en Loimil, unha xente espectacular, tocan guai, a peña que mola coñecer na carretera un pouco, non? Ao final, o bo que teñen as salas é que te quedas con bandas guais, tío, non? Pasamos este ano, non? Con The Broke, con Batosai, joder, xente moi boa, tío. O tema das salas ten encanto, é certo. Alberto, se estás aí no chat estarás te poñendo vermello, non? Dice, non saques as cores, justamente está dicindo. Por certo, agora que estás aí, Alberto, vouche meter un embolado. Vin hoxe ou onte que tocou Grilo, estaban sen ti, estaban con Richie de Golpe Radical. Estás ben? Pasou algo? Ou foi que estás co tema das opos ou algo así, non? Supoño. A ver se nos conta. Falei con Richie, vin a Richie o domingo pasado, díxome que solo era unha fecha ou dúas, debe ser algo temporal. Sí, dúas, dixo, creo. Entón xa me tranquiliza. Estou a tope coas opos e foime sustituir. Vale, cojonudo. Alberto, que incluso me preguntou o meu pai hoxe, díxome, os Grilo cambiaron de baixista? Non, un par de concertos solo. De feito, dixen, eu supoño que como está para profe que ten as opos agora o 18, 19 de xuño, creo que tedes, que supoxen que tamén sería un rollo por iso. Así que, saca como sombreiro, ben feito. Denís, vai buscando outra batería tamén para cando me toque a mí. No, está pensando, Alberto, que é para profe, non? Está opositando para profe. Sí. Ojalá probes, tío, sempre quixen ser profe. Nunca fui capaz, nunca opositei siquiera, pero... Bueno, entón... Que eso, ante todo, moita sorte, tío. Porque non podo, que hai que sacar o máster ese de docencia, que era o CAP e todo o rollo, e agora, bueno, a vida vai ser complicando. Así que nada, eso, que teñas moita sorte, tío. Sorte, meu. Pois, bueno, se non vos queda ningún tema por aí no tal, imos ir pechando. Voume quedar eu aquí 5 minutos a falar con esta xente que está por aí, que pasamos deles toda a entrevista un pouco, pero claro, cando hai así conversas é complicado seguir o chat. Toda hostia. Di Carme, aí foi bonito escoitarvos, hai posibilidades na Galiza profunda, muros e un corazón por aí. Sí, profundísima, di. Isto é mordo. É con ironía, supoño, polo menos. É mordo, pero bonito. Sí, que tivéramos aí unha movida cunha xuiza de Marbella que chamar Galicia profunda a muros, foi como, pero vamos a ver, pero... Efectivamente. En que mundo vive, señora, por favor? A internet en muros, os muros, a internet, está tranquilos. No, oíche, si Carmen é de C, tampouco te vayas a pensar que é de Nueva York. Pues de veciña, casi. Bueno, tío, un placer, a ver se cadramos este verán en algún lado, como público, como sexa. E ides ao Resu, vos, o que? Ti, Mauro, si, non?
Hombre, por supuesto, tío. Pois ali nos vemos. Eu Os non 5 vou. días. Manda os 5, eu vou dendo xoves. Manda aí unha mensaxe que se estou por ali, bueno, se estou, espero que Va, xa nos esperemos que vémonos cheguemos fijo, ali. xa falamos, tío. Vémonos por ali, E tomamos nada, un unhas. placer, Un millón por contar Bueno. connosco, por darnos oportunidade, máis agora que estás despejando co Twitch a tope, tío. Bueno. E parabéns, sobre todo, polo traballo que estás facendo. Que a Levo Visión creo que estivo super guai, ainda coñecín algunha banda, Foron a risa. algún tema que non sabía, tío. Creo que foi unha ideaza e que o público responde moi ben, tío. De verdade, a tope, tío, sigue aí. Eu uno má familia, moitas Albert. gracias. Despois desto xa lle vou dar a seguir e todo o rollo, como se chame en Twitch, Perfecto. para ver que máis días. Esperaches ao Mólame final da moito. entrevista, non? Non fora a ser que non che molara para non darlle a seguir. No, a verdade que viña de outras Ai, historias, coña. levo fin de semana aí a voltas con outros rollos, preguntei a Mauro un pouco, Como iba o deme un tema. pouco de contexto, pero bueno, mola moito isto, tío. Cojonudo, pois nada, quédome aquí con estos para contades aí un par de historias e nada, colgade vos a chamada, vale? Porque senón, se falades agora, igual ainda se vos escoita. Vos colgade, pois non vaya a ser que Vale. cometamos aquí un tal. Saludos, gracias a todos. Depois xa vos mando aí unha mensaxe. Grazas, vale, tíos. Veña, Chao, chao. Dadelle un aplauso aí, chat. Bueno, deixademe asegurar que temos aquí a conversa pechada. Colgo eu directamente e acabamos antes. Non vai a ser que metamos tal. Bueno, espero que vos molara. Tiñamos aí un pequeno límite de tempo porque Denis ten que deitar as nenas, que hai aquí, aparte de músico, hai máis labores. E nada, un resumo moi rápido agora que estamos uns pouquiños máis que a primeira hora, porque isto de streamear un domingo de praia é fodido. Nada, comentei ao principio que teño que darlle unhas voltas a ver se... Esta semana non vou a streamear, vale? Porque por temas de curro e tal non vou poder. Entón teño que darlle unhas voltas se en verán facemos algo ou non. Ainda en xuño vou facer máis entrevistas deste tipo. E no verán teño que ver. Ao mellor me levo o ordenador a algún festival, ao Resu, por aí, e imos vendo. Di Álvaro, xente majacona, graciñas pola entrevista. A ustedes por estar por aquí, señores e señoras. Pouco máis, bueno, a anécdota para que non estivera no principio, que nos entrou aquí un talibao que me insultou un pouco por falar en galego e que me empezou a mandar bots aquí de seguidores, que comecei a entrevista comecei o stream con 200 pelaos, non chegaba a 200 e teño 540 seguidores agora mesmo, dos cais 300 evidentemente son de mentira. Non creo que vaya a ter a paciencia para poñerme a borrar un a un e saber cales son de verdade ou non, pero que vaya merda. É o que temos. Talibanciños. E nada máis. Mira, Denis Lamela, ese non vou eliminar, acabo de seguir tamén. Tiven que desactivar as alarmas, perdoádeme, please, se alguén se suscribiu ou me seguiu de xeito real porque desactivei as alarmas porque era unha puta locura. De feito, cando desactivei as alarmas, o fulano deixou de mandarme notificacións aí. Di Louro, xa és famoso, xa tes haters. O tema dos haters, eu ainda teño sorte con iso. Basta que fale para que me empecen a caer. Pero, mira, no rollo da música, Arritmia, é certo que somos unha banda que non me lembro un mal comentario nun vídeo, nun post, nunha canción e tal, pero basta que o diga agora para que empecen a caer comentarios, así que non vou a tal. O tipo este non creo que fora un hater, eu creo que foi un gañán, un neno de 13 anos que entrou aí, que a etiqueta pon español porque en Twitch non che deixa poñer galego e que me empezou a insultar por falar en galego, sen máis. Baneado e pa casa. Entón, pois nada, haberá que ir a cear. Moitas grazas por vir, espero que vos molen estas historias. Eu sei que hoxe non era o día máis axeitado a estas horas, pero quería despedirme ata a semana que ven, polo menos, porque como moi cedo, ata o domingo que ven non vou a poder streamear, a menos que pase algo raro. Entón, joder, grazas por estar aí 20 persoas e vémonos para dentro dun par de semanas. A próxima entrevista teño que cadrar datas, porque o problema é que levo semanas intentando meter entrevistas de mulleres e por tema de este día non se pode tal, estou nas atrasando, pois por xa sabedes, pois por eso, porque cando non hai exames hai non sei que, ou tocan en tal sitio, ou historias destas. Que tal, Daniel? Si, va a volver en diferido despois, de puta madre. Entón, as seguintes non podo asegurarvos cales son, pero bueno, hai entrevistas para unha longa tempada. Así que eso, nada máis, se non tedes nada máis que dicir, vou poñer aquí unha musiquiña de... Ou esta non, vou poñer esta, para despedirme.
Que teñades unha semana caralluda. Imos falando polas redes. Algunha carallada sempre subirei aí dentro do Instagram e tal. Grazas por seguirme, contadelle esta historia aos vosos colegas se queredes. Se sodes músico e se queredes participar de algún xeito por aquí, pois faládeme. E nada máis. Despídome, vou cear, que teño churrasco de onte. Guapísimo. Chao, xente. Ata a próxima. Abur.